Boa noitiña para todos, benvidos espectadores de O Noso Básquet. Programa 12. Unha dúcia de programas que levamos xa. Grazas a todos pola compañía, por estar aí. Seguiremos ou intentaremos seguir tendo contidos plurais dentro do baloncesto galego, tanto profesional como de formación. Esta semana empezamos, como sempre, con o noso analista Paco Trigo e o seu resumo da Liga CB, cara e cruz. Moi boas, Paco. Sí, moi boas noites. Pois sí, como ven sendo habitual, un bon resultado e un mal resultado para os equipos galegos. Empezamos polo bon, a victoria do Río Breogán en Canarias contra o Dreamland, 73-82 no debut de Luís Casimiro co equipo lucense. Partido moi igualado, con continuas alternativas, e vimos un Breogán moi serio en defensa e sin precipitarse en ataque. Breogán, que ainda con lagunas, foi máis consistente que noutras ocasións. Mur, con 19 puntos e 26 de valoración, foi o máis destacado. Na Coruña, Leima perdeu 74-89 co Baxi. Desde o principio o Baxi foi superior, víase que a intensidade que defende o equipo manresán non ia co xogo do equipo coruñés e a lesión de Lima tamén puido condicionar un pouco o desenvolvemento. Un partido que, curiosamente, foi a menos posterior do habitual, porque Manresa é un equipo que se move en torno aos 80, Leima en 77 aproximadamente, foi xa 72. Se desas 72, demais, o Leima perdeu 17 valores, pois, bueno, enténdese un pouco o resultado. Polo equipo de Baxi, destacar Alstom unha vez máis, a Jahan e San Superi. Polo equipo coruñés, Taylor foi o máis destacado. Xa no resto de partidos da CB do sábado, Moraván perdeu 79-86 na casa co Casa de Mon, un equipo zaragozano que dominou o xogo interior tanto a nivel de puntos como de rebotes. Casa de Mon encadea a terceira victoria consecutiva con un bango en un momento espléndido de forma, 23 puntos e 34 de valoración. No Valencia-Girona, o Girona aguantou hasta o descanso, pero un parcial na segunda parte de 54-33 deixa o resultado definitivo amplo a favor dos valencianos. De la Rea, Jones e Costello foron os xogadores máis destacados. No La Laguna, Llopos, moita igualdade, ata o final, 91-88, victoria mínima. Un Marcelino Huertas que con 22 puntos, 11 asistencias e 30 de valoración foi decisivo nesa victoria canaria. Ben secundado tamén por Kramer e pola dupla interior, Xermadini e Guerra. Excelente Oriol Paulí polos ilerdenses, 26 puntos e 30 de valoración. Lástima o desencontro de adestradores con reproches mutuos ao final do partido. Unha imaxe que non é moi interesante para a CB. No derbi vasco, Surne-Baskonia, victoria pola mínima do Baskonia, 67-69, despois de ir dominando durante todo o partido e chegar incluso a levar ventaxas de 15 puntos. Moneque foi decisivo, 24 puntos e 34 de valoración. O mal porcentaxe en tiro de 3 do Surne, un 13%, foi posiblemente un dos motivos da derrota. O Surne encadea a cuarta derrota consecutiva e agora sitúase na zona peligrosa. O Covirán Juventud, 87-77, victoria cómoda do equipo de Granada, que sempre foi por diante, en donde o porcentaxe de 3 foi decisivo, un 52% o equipo andaluz e un 27% o equipo de Badalona. Unha terceira victoria consecutiva do Covirán, que o sitúa nunha zona relativamente cómoda, e unha vez máis no A, con 19 puntos e 25 de valoración, foi o xogador máis destacado. No Barça-Ucán, 86-79, victoria do Barcelona, un partido que dominou de principio a fin, pero sempre con marxes curtos. Destacaron Baseley, Parker e Panther. En canto ás características do partido, quizás o mellor rebote e o mellor porcentaxe de 3 foi o que levou a victoria para Barcelona. O Real Madrid-Unicaja, 90-77, posiblemente un dos mellores partidos do Madrid desta temporada, especialmente en defensa, dominou todo o partido e foi máis forte nos puntos na pintura e no porcentaxe de 3. Destacou Dec con 24 puntos e 24 de valoración. Esta victoria sobre Unicaja, que era o líder, igual a parte alta da táboa, entonces Unicaja, Valencia, La Laguna, Real Madrid están aí nun marxe de unha victoria arriba. Pola parte de baixo, Girona con dúas
victorias únicamente, e logo Surne, Llopos, Leima e Breogán con 3 ocupan a parte inferior, pero bueno, cerca da zona intermedia onde se pelea tamén pola clasificación na Copa do Rei. Mala xornada na primeira federación, esperemos que neste intre o Obradoiro este levando a cabo un bo partido e que gañe nesta noite, non? Ao Betis. De esperar, sí, porque esta xornada, como dices, foi nefasta a nivel de resultados, non tanto de xogo. Na xornada do Venres, o Monbús perdeu co Super Agropal 91-83, un partido que se decidiu fundamentalmente no cuarto, 41-39 no descanso, e a partir de aí, pois, moita igualdade. Incluso a 2 minutos do final, a ventaxa do equipo palentino era de 3 puntos. E ao final, xogadores como Winterin ou Bolet foron os que decidiron os minutos decisivos. Polo Obradoiro, Estevic foi o máis destacado. Quizás a diferencia entre valores perdidos e valores roubados foi clave porque un -10 ou un -3 favorable aos palentinos, un partido tan igualado pode ser decisivo. Entre Movistar e Aircargo Booking, 88-81, unha mágoa que por segundo partido, aí nos minutos finales, o equipo Ourensán perde a posibilidade de ganar. Partido de poder a poder, tamén un Jason Granger que con 28 puntos e 28 de valoración volveu a ser decisivo nunha victoria dun Movistar Estudiantes, e o equipo Ourensán que peleou todo o momento e onde sobraronlle as baixas e algunhas decisións arbitrais dos últimos minutos que levaron á prórroga, nunha prórroga que sí foi superior ao equipo estudiantil 14-7. Destacar a actuación de Mendicote e de Gil por parte dos ourensáns. No resto de partidos da primeira federación, bueno, gañaron os favoritos. Destacar a actuación de Renfroe no partido do Betis con 25 puntos e 34 de valoración, un equipo que sigue o Betis moi menguado polas lesións, e que estuvo moi igualado hasta o último cuarto. Flexicar, Fuenlabrada, Silvo ganaron con autoridade, tamén Ureta, Valladolid e Readi Guipúzcoa. Caixa Rural tamén fixo un partido cómodo contra o Naturavia Morón. Destacar a nivel individual as actuacións de Jordan Davis, que con 35 puntos e 31 de valoración foi o mellor xogador do Este Menorca, pero que non foi suficiente para vencer o Tizona, e a actuación tamén do Jalen Tate, un americano que anotou 27 puntos e foi aos 40 de valoración. Con todo, non foron quen de poder ganar o Guipúzcoa ben dirixido por Mateo Díaz. E isto en canto a análisis da xornada e todo. Como sempre, Paco, moitísimas grazas, non? Se che parece, imos continuar co programa. Sí, creo que agora vamos a ter en breves instantes con nós a Raúl López, presidente do Monbús Obradoiro, que nos pondrá ao día un pouco en todos os aspectos da actualidade tanto do Obradoiro como do Cataño baloncesto galego. Pois unha pausiña curta e imos con elo, pois.
Pois continuamos ca nosa rolda de presidentes dos clubes máis importantes galegos, despois do Breogán co Carmelense, despois do Copa Ourense con Eduardo Villar, temos a honra de recibir a Raúl López, presidente do Monbus Obradoiro. Moi boas noites, Raúl. Boas noites, José Luis, eres José Luis, non? Sí. Ata hoxe sí, ata hoxe sí, ata hoxe sí. Boas noites tamén, Sergio. Hola, Raúl, boa noite. Eu non sei se presentalo ou non, bueno, empresario de éxito, presidente do Breogán ata o 2010, posteriormente no mesmo ano, 27 de outubro, xa comeza co Obradoiro, 13 tempadas na máxima, na élite, na máxima categoría do baloncesto nacional. Pouco máis que presentar, simplemente darche as gracias por estar connosco. Imos empezar. Si che parece, Sergio, comenzou cunha preguntiña antes de nada, despois dos feitos pasados nesta tempada última, que o club, bueno, descendeu por moi pouquiño. A pregunta primeira é unhas declaracións que fixechedes en concreto nun medio galego, no que decías que con humildade o primeiro que desexabades era ascender e estar somente un ano en LEP. A miña pregunta é, isto condiciona de algún modo, de algún xeito a día de hoxe as necesidades do clube a nivel deportivo para conseguilo, ou non? A presión, nunha palabra. Bueno, que había presión, sabíamoslo todos ao principio, non? Porque, lógicamente, tú podes aspirar ao tema deportivo, co tema deportivo pode ocurrir de todo, é dicir, podes estar no medio da tabla, chegar ou incluso chegar arriba, pero pola nosa situación, pola nosa historia, non nos olvidemos que este club estuvo desaparecido moito tempo, non? Por un tema judicial, mentres que non houve unha sentencia, e logo automáticamente, ascendeu a CB, en aquel entonces, no primeiro ano descendeu, que iso tamén é un trauma, non? É dicir, loitaches tanto tempo por ascender, por ter a plaza que che pertenecía por lei, que participas un ano e, deportivamente descentes, non? Entonces, pasamos en ese momento entrei eu de presidente cando estaba o equipo na LEP e, tuvemos a suerte, porque isto do deporte tamén non solamente é o que tú queiras, sino a suerte que teñas, non? Lesións, acertar moitas cousas, non? Entonces tuvemos a suerte de ascender a CB no primeiro ano, non? Sufrindo, porque isto no deporte prácticamente disfrutar e que sufrir, non? E alá en Burgos, pues era dura aquel playoff, por esos playoffs, cuando vas aos playoffs, se recordan tempos jorobados, ¿no? Tempos de, que pode pasar de todo. Bueno, pues subimos aquel ano e, como tú dices, tuvimos a suerte de estar durante 13 anos na CB. Claro, como estuveches? Pues estuveches con uns presupuestos pequenos, facendo unhas administracións, eu sempre o dixen, como empresa, un dos temas principales era e é que todos os empleados, e aí están os xogadores de todo o mundo, pois podan cobrar e cobren a primeiros de mes. Esa é unha norma que atuven desde que son empresario, é unha norma que hai que aplicar aos clubes deportivos. Eso fixémolo no Obradoiro, conseguímolo, e, este ano, eu diría, hai unha frase, non? Por que descendiches? Pois por pequenos detalles. Aí non vou a numeralos, pero, eu creo que en todos están na mente de Sergio, creo que ten claro, estou vendo a mirada e sabe ao que me refiero, e entonces, claro, botas en falta esos pequenos detalles que te levaran a esta situación. Entonces, estamos nesta situación e cando entramos este ano entendimos que non era aquela LEP Ouro que conocíamos, que era difícil, pero que había, pois, sempre 4 ou 5 equipos que eran os que, ao final, tiñan as maiores opcións de subir. Este ano, pois, tratando de facer, porque é un compromiso que tiven eu, de que había que procurar, pois, ascender o primeiro ano, porque é moi duro, pois, pasar de 13 anos sufrindo, pero que tamén houve momentos en que parecía que podías descender, porque, pero que os resultados te acompañaron. É dicir, tamén se ganaron, moitas veces
mantuvimos a categoría por pequeños detalles, pero en este caso por pequeños detalles a favor, de acordo? Bueno, pois empezamos a temporada, fixemos un esforzo, non hai que olvidarse do presupuesto que ten Obradoiro, está nunha cidade de 100.000 habitantes, como hai moitas, como por exemplo pues, Lugo, como pode ser Ourense, e, bueno, aí falta, porque o baloncesto solo se mantén non solamente cos aficionados, sino con axudas institucionales, de empresarios, patrocinios, de todos. Eu recordo un ano que dicíamos que tiñamos 1.000 e pico patrocinios. Claro, 1.000 e pico patrocinios, se foran importantes, bueno, de moita cantidad, pues sería unha cantidad importante. Pero, bueno, os patrocinios eran hasta de 1.000 euros, de 500 euros. E iso é a xente que se implica para poder sacar isto adiante. Pois, Raúl, se non te importa, vou te pasar con un ex xogador co señor Del Pon, xogador do Obradoiro, aquela época tan bonita. Eu non cheguei no Obradoiro. Eu adestrei as categorías inferiores do Obradoiro 2 anos. Eu era moi malo para xogar no Obradoiro. Estaba Queixumes, que de estudantes casi todos daqui de Lugo, estaba Sejo Del Pon por aí, que fuches adestrador. O teu turno, Sergio, comencemos. Sí, fala Raúl un pouco do que foi a historia do Obradoiro nestes últimos anos. Fala hai dúas cousas coa que me quedei, non? Fala dos playoffs durísimos que foran contra Burgos e eu quería en relación á túa primeira pregunta, Raúl, con humildade, como sempre dices, pero a vosa idea, eu creo, é ascender directamente, non? E eu creo que tamén falabas do sorprendente que é ahora esta competición con relación a de fai 14 anos. A miña pregunta é, atopástevos cunha competición, eu non sei como decirlo, si máis complicada, máis difícil do que pensabais, a hora de configurar o equipo? Pois sí, efectivamente, é un dos temas que nos encontramos. A ver, eu sempre entendía que o Obradoiro, pues, que tiña, si efectivamente buscábamos os patrocinios necesarios para poder facer un equipo en condicións, pois que tendríamos a oportunidade de ter unha plantilla pues, que aspirara a eso, a subir directamente. Tú mismo dices, porque subir nos playoff é bonito, pero subir nos playoff, bueno, costa sudor e lágrimas. Sudor e lágrimas. Eu recordo cando subimos da última vez que estábamos en Burgos, que tú perfectamente recordaches, un partido durísimo. Coño, como estaba eu ali, Bueno, por eso, donde nos poñían os altavoces a tal volumen, tú estando no palco, te poñían os altavoces a tal volumen que non oías nada. Entonces, pues claro, no segundo partido, eu de alguna maneira me queixei a federación, digo, isto non pode ser, é dicir, vamos a xogar a baloncesto e me dice, que non vou a dar un nombre, me dice, tú sabes lo bonito que va a ser subir en Santiago? Me cago en 10. Nese momento, te das cuenta, non, que vives. Entonces estuvemos no primeiro tempo que, bueno, que estou falando xa do último partido, non? Cuando a final subimos, pues non te podes imaginar. Bueno, te podes imaginar, sí que te imaginas. Era aquelo de decir, misión cumplida, ¿no? Pero que vais a esos brazos, echabais a adrenalina e dices, isto non o quero vivir máis tempo. Por qué? Porque iso, solo se estés vendo corazón, o podes soportar. É dicir, que a idea do presidente do Obradoiro, de Mombos Obradoiro, de Raúl, é non volver a sufrir uns playoffs. Intentar non volver a sufrir os playoffs. E falando deso, a ver, a configuración do equipo. Fixestes un equipo e tú agora eu vexo que este é un Raúl que me recorda un pouco o Raúl dos inicios, o Raúl que eu conocí tamén no Breogán, que estás moito máis metido no día a día do club. É dicir, a experiencia do ano pasado eu creo que foi bastante frustrante para a entidade, para ti como presidente. Tú sabes que cometestes errores, que deixastes ir a cousa e non a soupestes a tallar a tempo,
e acabasteis pois perdendo a categoría. Eu vexo ahora un Raúl que non quere máis tonterías, perdón pola expresión, e que quere estar no día a día, e de aí o esforzo que acabades de facer fichando un xogador como Balvin. Eu diría como Balvin, lógicamente como estrella, porque este fichaje eu creo que era impensable pola parte de todos, incluído pola miña. Que pasa? Que cando aparece esa oportunidade, nesta vida un está acostumbrado a loitar por aquilo que parece imposible. Pero Raúl, perdona, Balvin estuvo no mercado realmente ou foi directamente ao Obradoiro? Fasme unha pregunta que non xa te quero contestar eu. Vale, de acordo. O que sei é que veu directamente ao Obradoiro. Exactamente. Pero estaba no mercado, digo eu. Bueno, estaba, é dicir, a ver, isto é un poquinho máis largo de explicar, ¿no? El estaba xogando fora estaba en China, ¿no? Tiña un contrato pues desos que cando van os xogadores fora de Europa van a xogar, van paganlles unhas cantidades, bueno, desorbitadas, e el, a impresión que eu teño, vaya, a certeza casi eu teño, é que el quería vir a xogar a súa selección e que lle dixo ao seu club que lle tiñan que deixar vir xogar, porque, bueno, para el era moi importante defender os colores da súa selección. Por as razóns que sea, non lle deron esa opción. Entón, dixeron que se quería vir xogar ca selección, que lle cortaban. Que era unha cantidad impresionante, non? E el, en ese momento, pensou máis no amor que el tiña a xogar na súa selección que a cantidad de diñeiro que podía perder, ou que iba a perder. E, de feito, veu xogar a selección e se quedou sin contrato, porque lle cortaron. Casualidades da vida, ou intuicións da vida, ou, bueno, non sei como lle queres chamar, en galego, en castellano, ou como sea, pois entereime de que había unha posibilidad remota, non? E entonces, como nunca, salvo morrer, todo o demais é posible, non? Si morreches, acabouse. Pero nesta vida todo é posible. A mí, na vida dos negocios, a veces, me parecía imposible que pudera chegar a realizar un negocio, como pode ser unha compra de Castromil no seu momento en Galicia. Despois, e o día como dixeron, pois digo, pois bueno, non teño un euro, pero vou a comprar. Entonces, en este momento, pois eu pregunto eu a gente e digo, oye, esta posibilidad, dice, bueno, olvídate, porque eso es impensable. Digo, non me olvido de nada. Yo quero que venga, habían coincidido unhas lesións, foi no momento de dúas lesións, e estuvemos esperando, porque non era contratar a un xogador por contratalo, sino algo que precisamente de algunhas carencias que podías ter que as puderas cubrir, ¿no? Entonces, con este pivo tiñamos claro que se non hai unha mala suerte, unha mala lesión, e además cas ganas que el ven o outro día na presentación, pois que temos adelantado, temos bastante feito para ter un pequeno, como se suele dicir, a guinda, ¿no? A guinda dese xogador que necesitaba o Obradoiro. Estuvemos esperando 2, 3 días, 4 días, non te podes imaginar as horas que se transforman en e un día, pues eso, me chama a gente e dice, bueno, pues podemos hacerlo. E digo, pues ponte a firmar el contrato. E aí está. E bueno, ese era un pouco que... Bueno, perdona, esto tengo que aclarar unha cousa, que cando hai esta posibilidad, porque isto, claro, me poño en contacto co director general, es que isto está mal explicado, me poño en contacto co director general e máis co entrenador, e digo, hai esta oportunidade. Cando eu digo, hai esta oportunidade, dice, non é verdad, sí que é posible. Entonces, eles son os que dicen, si hai esa posibilidad, tráelo para aquí. Por eso, cando me chaman, estaba preparado, pois cando me chaman, pois automáticamente, pois aí digo, prepara el contrato, porque lógicamente tiño visto bueno, como non podía ser de outra maneira, de tanto de entrenador, é dicir, do staff técnico, non, do club. Sí,
Ese é o que eu me refería da implicación que ten ahora Raúl López con relación a temporadas anteriores. Por menos a sensación que tiña desde fora, pois que o club estaba tiña un director xeral, director deportivo, no que creo que Raúl confiaba cegamente, que era José Luis Mateo, e que era o que levaba un pouco a toda o que era a situación do club. Tiña a impresión de que Raúl, sin estar ao marxe, estaba un pouco máis ao marxe do que estás ahora, e non queres que pase o que pasou a temporada pasada. Esa é a miña impresión, non sei se estou equivocado ou non. A ver, pero non quero que pase, non. Intento que non pase, porque bueno, non depende, claro, non depende de un solo, sino de un conjunto, non? Entonces, por eso, a ver, por que naquel momento? A ver, como sabéis, pois teño unha empresa de casi 3.000 empleados repartidos por toda España por estranxeiro. Eu vivo a empresa día e noite, e entón esa empresa me come as 24 horas do día. Incluso, pues a veces, bueno, non a veces, casi sempre en detrimento de estar con a miña familia, non? O cual teño que agradecer, sempre o dixen, porque pues eso non che aguantan en cualquier lado. É dicir, bueno, pero conocen a miña pasión, saben os meus defectos e as miñas pequenas virtudes, e, bueno, trae consigo que de alguma maneira, pues, bueno, pues si ten que ser, pues ten que ser, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Como tú decías, en este momento que hai un entrenador novo, que hai un director general novo, pois, bueno, temos un reto importante, e ese reto importante non porque eu me queira meter, sino porque entre todos pues temos que buscar e tratar de que isto salga para diante. Económicamente, pois sabéis o que hai tamén, vivimos nunha ciudad que como é Santiago, que ten os habitantes que ten e que ten os apoios que ten. Desde aquí, unha vez máis, repetir que eu creo que non está suficientemente valorado institucionalmente o que representa o Obradoiro en Santiago, pero creo que os poden dicir moitos máis clubes. Eu vou non dicir nada máis polo Obradoiro. Eso, Raúl, escoiteino cando estabas en Lugo, o mesmo, a mesma queixa. Sí, sí. Prefiero, porque o penso, pensaba, o penso e o pensarei. E aí, eu creo que a veces, é bueno decir e transmitir desde aquí, eu creo que a veces, cando estamos os empresarios ao frente dun club destos, pois eu creo que as administracións entenden, creo, a meu entender equivocadamente, que se está o empresario xa o regalará o empresario. E aí me entendes? É que isto non sucede exactamente. Eu creo que a cualquera que entrevistéis, pois vai a ser así, non? Entonces, cando esos clubes pois non dependen do empresario, a veces as institucións se encontran na obligación de poñer unhas cantidades que normalmente cando está o empresario non as poñe. E aquí, por eso tamén, isto cada día queima máis, non? Porque é desagradecido o traballo que tú faz, porque tú faz non pensando económicamente, sino pensando en aquilo que crees que hai que loitar por el, sea como sea. Ao día de hoxe, Raúl, falando das axudas públicas, podes saber, se pode saber a axuda, o diñeiro que poñen as administracións no Mopus Obradoiro? Pois, valorando así por encima de Galicia, posiblemente as institucións en Santiago son donde menos poñen en cualquera dos equipos que participan en Galicia na categoría de LEP Oro ou de ACB. O sea, así que tú, por exemplo, cando estabas en Lugo, ao fronte do Breogán, as administracións públicas recibían máis diñeiro que recibiche no Obradoiro, non? Tampouco, non? Porque tamén era empresario, era máis joven, tiña tal, pero tamén pasaba o mismo. De aí ven a mesma, me entendes? A mesma situación, a mesma desazón moitas veces, non? Porque dices tú, todos valoran a gestión que faz de empresario, que, bueno, que o estás facendo ben, que estás optimizando recursos, que estás, aquel diñeiro que tú ganas cada vez que consigues unha sponsorización como un premio, e iso administras como administras na tua empresa, de acordo? E iso, eu creo, teña a percepción, a seguridade casi,
bueno, a seguridad de que entonces en ese momento é cando precisamente como creen que hai un empresario, pues dice, xa o arreglará él. Non sei se non me gustaría que me volveras a fazer a mesma pregunta, pero é algo que claro que todo o mundo, eu creo que todo o mundo o ten claro tamén. Pero entendo, Sergio, perdón, entendo entón que a túa queixa tamén se pode extender a empresarios como Leima ou empresarios como Brogan, non? Sí, en general a todos, sí, seguro, además. De Leima eu conozco o Vázquez, bueno, o presidente actual, que en breve deixa de selo. Teño unha moi boa relación con él. El, además, representa unha compañía que me gustaría a min representar. E bueno, ese desazón, estou convencido que ten exactamente igual que eu, se non o ten maior. E con Carmen Lence, que opinas? Bueno, pois Carmen Lence, eu conocí moito o seu pai, Jesús, que foi unha persona que se involucrou en todos os clubes e deu diñeiro. Cando estaba eu, Lence me daba diñeiro a min en Santiago. Aparte de que daba, entonces, como empresario, tiña en toda Galicia, ¿no? Entonces, Carmen, pues, se encontrou que ten unha empresa que heredou de seu pai e, bueno, gustoulle isto, me imagino que ya tuvo atractivo de seguir o Breogán, porque o Breogán é unha sociedade que en este momento está saneada porque hubo que facer o que hubo que facer, aumentos e poñer diñeiro, entonces gustalle, pero bueno, eu creo que ainda fai pouco tempo, non sei se eu en algún lado, que a veces a criticaban, claro. ¿Sabes qué pasa? Que te critican más veces que te aplauden. Pero si tú eres empresario para que te aplaudan, entonces estás fastidiado. Eu referíame a crítica conxunta dos tres clubes, ao tema das axudas, referíame a eso en concreto, era eso, que estabas falando de empresarios, entón veñeme á cabeza o tema Leima, o tema Brogan tamén, non? Se me permites, Breogán, eu son de Lugo, bueno, son de Sarre, pero son lucenses. Os tres en concreto somos lucenses, curiosamente. Curiosamente, somos lucenses. Eu deixei o Breogán porque entendía que non tiña sentido seguir, sobre todo porque alguén no seu momento dicía que se me marchaba eu non pasaba nada. No momento que eu dixe me marcho, dice, pero es de broma, non? Bueno, es en serio, lleváis tanto tiempo, pues ya está. Que teño aquí, xa que me dais esa oportunidade, tendría que dicir unha cousa, porque isto a veces é difícil. Breogán vive porque no seu momento, a Diputación foi o maior accionista que tiña o Breogán. No seu momento. Naquel momento era Raúl López presidente do Breogán. Aquelo foi algo que conseguimos, que é un hito que quisen conseguirlo en Santiago, xa non pude, en donde, nese momento, ao estar as institucións obligadas por ser mayoritario accionarial, o accionista mayoritario, pois entonces aí non se pode deixar caer un equipo como pode ser o Breogán, o cual eu me alegro moito de que este respaldado da maneira que está. Por eso, posiblemente, recibe máis axudas que reciben outros clubs porque empezou e naceu dunha situación desa. Ainda que hoxe a Diputación non ten nada que ver, pero bueno, é algo como que quedou aí, non? Entonces, de eso me vais a permitir que, bueno, de alguna maneira estou contento porque foi unha gestión que fixe no seu momento que quedou aí e quedou, eu diría que casi para a historia. Aí está, e eu me alegro de que o Breogán este en ACB, pero que este tamén o Obradoiro. Lógicamente, hoxe en día, que non este o Breogán, sou breoganista, me parece estupendo, non? Que este, así como o Coruña, o Vázquez de Coruña, porque creo que tamén fixe unha labor moi importante, unha gestión de cine, claro. E ahora vas e dices, población de Lugo, 100.000 habitantes. Población de Santiago, 100.000 habitantes. Población da Coruña, me dicís? 250.000, creo, ¿no? Xa. Vale, sí. Entonces ves un pabellón, por certo, un pabellón que cando se xogou fai uns anos a Copa do Rei en Galicia, sendo eu presidente do Obradoiro, pois conseguimos que viñera a xogarse a Galicia. Claro, non se pudo xogar en Santiago porque non tiña capacidade. Foro suficiente para isto. E aquel palacio que estuvemos ali, pois lógicamente ocupa
ten as plazas que ten, o cual, bueno, por que o enchen agora? Porque están nunha población de 200 e pico mil habitantes, como vosotros veis. Sí. Unha pregunta, Raúl. Bueno, se queres contestar si contestas ou non. Acabas de falar do Breogán. Tú entendes que haxe unha parte do breoganismo, da acción do Breogán, pois, vamos a ser claros, que te insulte. E que se meta contigo e que o pases mal ou incluso non podes ir ao Pazo de Lugo donde tú fuches tantos anos presidente. Tú entendes eso cando creo entendido que tú como empresario, como Monbús, tamén puxeche diñeiro no Breogán, non? E sigo poñendo. Sigues poñendo? E claro, como en moitas ciudades onde está a empresa, tal, e máis en Lugo, porque, lógicamente, vivo aquí. E a resposta á túa pregunta, que o podo entender, é todo ao contrario. Non me podo... Ahora, o que pasa que xa pasou tanto tempo, son tontas... Sei que é cuestión de uns cuantos, non? Pero diría, un día o dixen, eu en Santiago non hubiera permitido eso que se meteran con un anterior presidente de Obradoiro. Non hubiera permitido, porque tamén desde o club podes transmitir cousas distintas. Tamén aí vamos a... Ahora, me encontro, pues sabéis como é eso, te encontras jodido, dices, non é lógico, non hai razón a isto, e isto, además, vou a recordar incluso un antigo presidente que me decía, Raúl, cuando dejes de ser presidente de aquí, terminarás por no ir al pabellón. Eu, deixando de ser presidente do Breogán, seguín indo ao pabellón. Despois, non tiña ninguna intención de coller, porque xa había pasado a miña etapa de dirigente, e por circunstancias da vida, porque nunca fun a buscar a ser presidente de Obradoiro, todo o contrario. Pero, bueno, pois me pasou unha cousa parecida que me pasou en Lugo. Eu non quería ser presidente do Breogán no seu día, pero por unha persona política que quería, pois, bueno, pois me pediron que tiña que votar a Mao, e votei, non me arrepinto, ainda que pasei mal. E máis agora, cando tú dices, pero por que razón isto? Hai dirigentes de Breogán que falo con eles, que estuveron incluso comigo na directiva, e, bueno, pues dicen, non hai dereito a isto. Bueno, xa está. Pero sabes tamén que pasa? Que te acostumbras a todo. Hombre, te acostumbras. É duro. Pero ten que ser triste para ti, non? Triste, máis que triste. Pero xa está. Son de Lugo, teño a miña empresa aquí en Lugo. Outro día, precisamente, hablando de Carmen Lence, hai dúas empresas, dúas industrias importantes en Lugo. Bueno, hai moitas, non? Pero así de maior nivel, un é Leche Río e a outra é Monbús. Tú imagínate que lle entre de sazón a un empresario que dice, porque nosotros nacimos aquí en Lugo, pero o noso negocio fundamental non está ahora en Lugo. Imagínate que nun momento de sazón dices, mira, de marcha. Non vou a facer. Por que? Por Lugo. Porque en Lugo, pois, a gran maioría, eu creo que valora e respeta o traballo que estuve facendo no seu día. Tú crees, e con isto acabamos este tema, que a Carmen Lence lle podría pasar o mesmo que te pasou a ti, ou que te está pasando a ti? Pois ojalá non lle pase. Por eso de decir o que te dixo a ti un antigo presidente de que cando deixes de ser non volverás ao pabellón. Pero ojalá non lle pase, porque entón sabéis que pasa? Chegará un momento que ningún empresario nunha ciudad pequena quera arriesgarse a invertir e a sufrir na súa ciudad. Ojalá non lle pase. Bueno, retomando o tema deportivo, creo que o tema de Breogán e a relación de Raúl con Breogán creo que era interesante tocada, porque eu coñezo un pouco a Raúl e sei que sufre con este tema, ele e a súa familia. E do tema deportivo, Raúl, hai que ascender sí ou sí? Bueno, volvemos á pregunta. Hai que intentar ascender ou sí ou sí. E a ver, cal é o marxen de confianza que tú tes ahora mismo cos xogadores, co corpo técnico, con este principio de temporada, eu creo que un tanto dubitativo? Bueno, primeiro, xa o sabíamos, pasar de estar tantos anos na CB,
pois que é moi duro, por pequenos detalles, volvo a repetilo, porque eu intentei... Claro, sí, exactamente. Bueno, e non vamos a contar a canasta, no, hai dous partidos, non é do... Exactamente. Granada e Breogán. Vale, xa o digo eu. Exactamente. Pero bueno, pero é así, o deporte é isto, me entende? Isto é, se o vives, tens que estar disposto tamén a sufrilo. Pasou, entonces, bueno, pues tú crees que, sobre todo, porque por o nombre que ten o Obradoiro, que ao mellor como ciudad de cantidad de habitantes, pues é difícil mantenerse tanto tempo en ACB, pero bueno, pues creaches aí unha marca, un respeto, de feito, moitas veces, cando fichas xugadores, veñen, porque saben que veñen a un club moi humilde, pero que, bueno, que saben que responde o club e que paga constantemente, xa está aí a prova delo, antes neste fichaje de última hora. Él, en un momento dado, dice, pero voy a un equipo de la Levo, mellor dito, dice, de la segunda división. De acuerdo? Sí, pero vas a un club, me entiendes? Ese é o valor que ten haber sido sempre moi serio, facerte respetar e que te respete. Porque eu tamén digo que necesitas que te respeten, porque tú tens que respetar. Podríamos estar falando toda a tarde deste tema, non sabes? Pero, bueno, eu creo que neste momento temos, o ano pasado, houve un tema parecido. Bueno, era nun fichaje de última hora. Eu creo que a desgracia estuvo que ese xogador non chegara, pois, que queríamos que chegara, pero non se decidía, me entende? Bueno, agora está xogando, agora vexo un equipo catalán onde hai 3 xogadores que pertenecían o ano pasado ao Obradoiro, e, bueno, tes unha envidia de ver esos xogadores que algún deles e abriches tú aquí en España a porta, e, bueno, pois, como están xogando da maneira que xogaban. Tú imagínate esos 3 xogadores este ano no Obradoiro, nada máis. Pero, Raúl, que marxen de error a día de hoxe ten o equipo? Depois da derrota en Palencia. Bueno, para ascender directamente, lógicamente, fixetes a algúns puntos en contra, ¿no? Pero, bueno, queda moita temporada e tamén queda a seguinte, que tú unha cosa que tú queiras ascender directamente e outra cosa se tes que ir aos playoff. É que o que tamén temos e queremos facer con isto, que se tuveras esa necesidade de ir aos playoff, que teñas ese equipo armado a poder ter unhas posibilidades moi altas de ascender. Porque vai ascender un directamente solo. Claro, de 18 equipos que ascendan un directamente solo, pois é complicado. Pero, bueno, desos 8 que quedan aí, quedan grandes equipos, que queden aí para os playoffs. Non queremos ser nosotros, pero se nos toca ser, pois a seguir xugando e ter o equipo armado para poder conseguir o fin, de outra maneira, pero conseguir o fin. E algún medo, e con isto sí que por a miña parte se remato por completo, algún medo a arbitraxes como a que recibiu este fin de semana e que acabaches de falar delo sustintamente, o equipo de Ourense con patrocinio de Movistar do equipo de estudiantes? Medo a que haxe algún partido máis deste tipo? Mira, eu sempre... Os árbitros hai que respetalos porque son humanos e porque se equivocan. Eu estou, sempre que estuve na CB, claro, os equipos que son máis baixos, pois nos parece que a veces non é o mismo pitarlle unha falta a un dos xogadores, un crack, dos que chaman crack, que a un dos outros, non? Entonces, eu creo que na mente de cada un pues, pode estar eso sin chegar a facelo a posta, porque eso sería terrible. Bueno, pois non é o mismo, volvo a repetir, xugarlle, pitarlle unha falta a un Rudi, a un tal de un Madrid, que pitarlle a un do Obradoiro. Pero, Raúl, se ti estás nun partido nos últimos 4:28, antes da prórroga, non hai ninguna falta a outro equipo, e nos 5 minutos da prórroga tampouco non hai ninguna falta, é o que eu refiro. Bueno, pero sabes unha cousa... Defensa moi suave eles. Sí, pero sabes unha cousa, eu sempre estuve defendendo, estando na CB, dos equipos humildes, que tiña que haber un
un pouco de reparto de justicia ou de reparto de equivocacións. Eu me queixaba moitas veces, oye, mira, a ver, vamos a ver, ¿por que siempre es en contra del pequeño? ¿Vale? Entonces, pues si un humano se equivoca, pues se ten que equivocar. No se debía de equivocar, pero tampoco vas a pretender que no se equivoque, porque tú, cualquiera de vosotros, yo no se equivoco. Está claro, está claro. Eu sempre digo que a persona que máis se equivoca en un bus son eu, porque tomo máis decisións. Pero, claro, preguntaba, oye, mira, no es posible, no podrá ser que un día se equivoquen en contra nuestra, pero tamén outro día a favor. E esa é unha incógnita, unha pregunta que nadie me respondeu en moito tempo. Pero, é a seguinte, ou vives con isto ou te vas fora desto. Eso está claro. Eu, para rematar a conversación con Raúl, é algo referido á temporada pasada, Raúl. É algo que a min, que eu non entendín, e creo que moita xente, aficionados do Obradoiro, perdón, non entenderon, ao final tan brusco e tan, eu creo que un tanto desagradable, do club que foi o adestrador durante 13, 14 anos. É dicir, refírome, non fostes capaces de amañar unha rolda de prensa conxunta para despedir a relación dunha persona como Moncho e Raúl López e o Obradoiro. Termina, puntualiza ben a pregunta. Non fostis? Tú a quen te refieres? A quen te refieres? O club ou o club e o entrenador? Sí, os dous, as dúas partes. Pois, como só podo falar por parte do club, digo che que o club, na miña persona, intentou terminar desa maneira que tú estás dicindo. Non veis? Pois foi máis claro imposible. Sí, sí. No, porque é en galego, dixe non en galego, non sabes? Sí, no. Bueno, eso é algo que se comentou moito. Bueno, son esas cousas que tamén pasan na vida. Bueno, isto sería para outra conversa, non en antena, como estamos, pero é que eu creo que a veces a xente se confunde dos puntos que ten, non? Eu jamás actuaría de entrenador, porque non o sei, o que sí, porque un día incluso me dixeron que non tiña ni idea desto de baloncesto. Digo, pois é posible, pero de gestionar un club sí que a teño. O mellor ou peor. Eu mesmo teño que dicirlo ao revés. É dicir, cando alguén quere gestionar un club e non está precisamente a súa labor en gestionar un club, pois entonces tamén hai un problema. E aí termino. Entendo. Bueno, Raúl, Que o fixemos mal o ano pasado? Por supuesto, todos. É dicir, e termino. No pecado, a penitencia. Que é a LEF. Ou a primeira federación que chamen agora. Bueno, eso tamén, a primeira federación este ano, porque claro, o ano pasado tiñemos sponsorizacións e de tal, de televisión e de tal, e nosotros loitamos como gato panza arriba, porque agora vivimos solo das entradas, de os aficionados e de tal, e entón, como as televisións non reportan diñeiro económico, pois entonces temos que poñer os partidos a hora que lle vai ben aos aficionados, non a hora que lle vai ben a tele, porque estando en Movistar, pois tens que facer un pouco cando quere Movistar. Por qué? Porque, como suele decir, Movistar se molla. Non sei se moito ou pouco, a mellor non moito, pero se molla. E cando tú tes alguén que quere retransmitir e ter e non se molla económicamente, pois é cando tes que dicir e defender, dice, non, temos que xugar cando podamos, de alguna maneira, vender entradas no pabellón bueno, ser competitivos en isto. E aí tampouco é que a mellor é políticamente incorrecto seguir falando deste tema. Sí, é dicir, digo eu, é dicir, Raúl está moi enfadado co operador televisivo. No, operador televisivo no. Se lle dan a un operador unha forma de tal, pois el fai o que ten. Eu o que digo é que a LEP Oro se merece ter un patrocinio da televisión, sobre todo polos clubes que están. A ver, hai polo menos 8 clubes
que teñen presupuesto de máis de 2 millóns de euros na plantilla. Hai equipos na CB que neste momento ao mellor non teñen tanto, non sei se me entendes. Entonces, para isto movelo, para ter un equipo de LEP Ouro da Primeira Federación, pois hai que tratar de buscar que este arroupado económicamente para poder salir isto. Se a mí me ponen un partido o Movistar ás 12:30 da mañá e non me vai ben, pero bueno, teño unhas compensacións económicas, pois, oye, pois hai que estar en eso. Pero si encima se poñen un partido ahora que perjudicas aos abonados e non tes incluso ingresos económicos, pois tú tes que defender como gato panza arriba para decir, non pode ser. Raúl, o club ten axuda dos medios públicos galegos? Esa é a pregunta. Dos medios públicos galegos? O sea, da Televisión de Galicia. Me faz esa pregunta, contesto xa? No, ao contrario. É dicir, en vez de axuda... Pois claro, tú imagínate que me televisan un partido cando está xugando con equipos rivales, pois esa televisión, pois o único que che está é quitando espectadores. Posibilidade de ventas de entradas. E eu sempre quixen que eu creo que a Televisión de Galicia, pois os equipos que ten, que debe de estar con eles, como está con outros deportes, na posibilidade que teña, pero non totalmente ao margen. Entendo eu. É como cando pido nas institucións eu mismo. É dicir, aquí milagros, eu teño unha frase que digo moitas veces, os milagros eran en Lourdes, en Fátima e Lourdes. E digo, cerraron os dous sitios, porque non hai milagros. Non é... Por a miña parte, agradecerlle a Raúl a súa presencia e o que fale tan claro, porque Raúl ao final sempre fala claro, sempre digo o que pensa e eu sempre yo agradezo. E ás veces, estou me referindo outra vez a temporada pasada, eu creo que se o ano pasado Raúl estuvera máis na palestra falara cousas non digo máis claras, fora máis protagonista, eu creo que o mellor Obradoiro este ano non estaba, seguía estando na CB, pero esa é unha opinión moi personal miña. No, e é un tema que nunca o vas a saber porque xa non sucedeu, non sabes? Pero tamén volvo a repetir que para nosotros poder poñer estas axudas económicas, que son moi importantes, pois dirijo unha empresa donde me leva a empresa, porque non estamos en Galicia, antes era, me entendes, estamos en España inteira, estamos en Portugal, estamos en Francia, entonces isto é como eu vivo a empresa, como vivo tamén o deporte, pero vivo a empresa, o primeiro, a poder ter salud económica, tes que ter que a empresa sea o que é, entón a empresa está aí, hoxe estou orgulloso da nosa empresa, a empresa fixemos porque temos traballadores moi leales, bueno, sempre tuveron o ADN do empresario mayoritario, o empresario que está aí para decir, bueno, a empresa é nosa, participamos todos, entón eu non podo tampouco defraudar, porque non quero, porque eu son accionista, non? Pero non podo defraudar a miles de personas que están confiando no teu traballo. A miles de personas que estamos salindo polo mundo adiante, donde hemos creado unha marca. En Cataluña temos, pues, en este momento, en Barcelona, a empresa das máis fuertes de Barcelona. Isto era impensable cando estabas en Sarria, non sabes? Bueno, conseguimos, por certo, e máis fácil desarrollar a tua empresa fora de donde tú eres que cando vas Barcelona, Madrid, Andalucía, Murcia, Zaragoza, se queres sigo, entendes? Valencia. É dicir, o que se leva aquí máis tempo, porque parece que Monbús está privilegiada en Galicia. Bueno, pois, joder, se estuvera privilegiada, pois a mellor, tampouco me queixo, porque nosotros non queremos que nadie nos dé aquilo que non merecemos, ou que pensan que non merecemos, porque eu estou convencido de eso. Te vas a Francia, a donde vayamos, non?
que é o que me gusta? Oye, estuve un outro día en París e vi a bombús pola calle. Estuve no aeropuerto de Barcelona, bombús pola calle. Eso é a marca que temos. E esa, o baloncesto non me pode facer de que me dedique, primeiro porque tampouco é o meu, que me dedique ao baloncesto e deixe de lado a miña empresa, que eso non pode ser. Entón, eso cometería un error enorme nesta vida. Pero, como me deixa a familia, tamén saco un pouco das horas da familia e ellas aplico a traballar despois de Monbús ao Obradoiro. Eu fixen anteriormente igual, Sergio, por a miña banda para rematar, quédame unha cuestión, obviamente, este é un programa de básquet para toda a nosa comunidade, o noso básquet, quédanos que lle pregunte por un clube que está na mesma categoría e que o está facendo, creo que bastante ben, Ourense Baloncesto. Sí, efectivamente, ten un mérito enorme. Tú me facías antes unha pregunta que non estando en antena podía xa contestar de outra maneira. Eu creo que ten un mérito enorme, non? Enorme estar competindo como está e haber feito un equipo competitivo como está. A vez tamén, xa que me faz pregunta, me quero olvidar do Básquet Coruña, que creo que, bueno... Iría despois. Bueno. Pero non, siga. O Básquet Coruña que lógicamente, pues, en cuanto a masa, é de envidiar, é un tema envidiable, porque están nunha ciudad, iso era o que che dicía antes, que vas a Cataluña, a Barcelona, traballando menos, tes maiores resultados. Non me quero olvidar do Breogán, porque fun breoganista, son breoganista, e seguirei sendo. E cando escoitas aunque eso ahora, aunque en este momento me toca defender o que me toca defender. E cando escoitas eso de o equipo de Galicia chamase Breogán? Bueno, hai que respetar o que dice cada un. De acordo? Eu creo que equipos de Galicia somos todos. E se me quedas con Breogán, pues entonces me queda, si queres, me queda algo. Algún granito de arena que deixei aí posto no Breogán. Por tal motivo tamén estou orgulloso. E que dame ganas de facer outra pregunta, si me permite. Non é nada complicada, simplemente facendo historia, atreveríaste a decir na túa época no Breogán de xogadores? Vai rematando xa. Que te deixaran a ti máis, máis a jogo dentro, non? E algún adestrador. Bueno, mira, no Breogán hubo un entrenador que estuvo moitísimo tempo, hasta que eu me marchei e a continuación se marchou el ou non lle renovaron o contrato, a mellor por ter afinidade, pero claro, que tamén o había merecido porque había subido o clube, non? De nome? Hombre, pues Paco García, é dicir, que na vida, entendes, exactamente, é que nesta vida hai algo que dice, de ben nacido e ser agradecido. Isto para toda Galicia habrá xente que non coñecerá perfectamente, pois eu digo do nome, non por outra cosa. Pois exactamente. E logo, pois, hubo fichajes tamén do estilo de agora, como hubo tamén no Obradoiro, en algún momento, non? Eu recordo unha figura enorme, Anthony Bonner, que foi un fichaje parecido pois, a este que se produciu fai uns días. E ese Raúl Osado, que cando el ten os seus técnicos que lle dicen, oye, este xogador sería estupendo, pero é imposible, entón aí é cando actúa e dice, non, imposible aquí non hai nada. Tamén se fracasa moitas veces, porque chegan e dicen, chega, non? Pero houve moitos momentos que se acertaron e que se fixeron cousas imposibles que se fixeron realidad, como o tema de Antonio Bonner. Bueno, teño un montón deles, non? Incluso de xogadores españoles. É que tendría que ter aquí unha lista e nombrarxos a todos, non? É dicir, foi unha etapa bonita, unha etapa que terminou non porque eu quixera naquele momento, sino porque se meteu a política no medio. Entón, eso son empresario, cada un ten os seus pensamentos, pero se tú utilizas a política para estar unha cosa destos, non é mal. Ao final, eso trae consecuencias malas. Sergio? Pois por a miña parte nada máis. Decir a Raúl que o covexo fenomenal despois desa, porque acaba de pasar unha operación cirúrxica e que a mí o que máis me sorprende é que este quieto na súa casa, pero bueno. No, perdona, eu fago kilómetros estes días
desde que me deron de alta, que me viñen, eu estou na casa traballando polas mañá, bueno, todo o día, e fago aquí kilómetros internos, non sabes? Entonces, vale. hoxe mesmo me decía Carmela, me decía que me encontraba xa de outra maneira, que estuvo moi preocupada por min, pero ahora pues xa está un pouco, bueno, vendo que isto evoluciona favorablemente. Tiña este verano, pues tiña unha pequena lesión que non tiña dunha hernia, que me fixen precisamente, pues facendo Porque non gimnasia. debías. O que non debía, exactamente. E bueno, pois, entón tocaba pues, chapa e pintura, me acuerdo. Entón foi chapa e pintura. Pois, de verdad que moitas gracias, agradecer a túa presenza, máis nestas circunstancias, citarte, se todo vai ben, para o programa seguinte, o ascenso do Obradoiro á máxima categoría de baloncesto español, que teñamos o compromiso de que estés con nós ese día. Por supuesto, pero ainda que non sucedera, podéis contar comigo, Sergio sabe. Pero damos por feito que sí. Entón, por eso bueno, xa falamos así, non? Vamos Si a Dios quere. intentarlo que sea así. Si non se mete o hormiguero polo medio. Bueno, vale, pero os imponderables tampouco, me entendes? Hai que vivir tamén, pasa eso. Tamén che podo decir unha cosa, cuantas máis dificultades se poñen na vida, se tes éxito, máis bonito é o éxito. Pois quedamos citados para ese momento, seguro que chegará. Moita saúde para a toda a disciplina do clube, en particular para ti. Moitas gracias por estar connosco. Gracias a vosotros, un placer, Agradecemos a Raúl novamente a súa presenza, falar claro, moita saúde ao Club Santiagués nesta tempada e o Gallá consiga o seu ascenso á categoría máxima. Vamos co que pasa, co que pasou e co que neste momento está pasando na categoría na primeira federación. De feito, está xugando Betis na cancha do Sar contra o Obradoiro. Sergio, moi boas. Andrés, moi boas. Moi boas noites. Hola, boas noites. Se vos parece, empezamos polo fin de semana mirando un pouquiño ao partido de Madrid, non? O Movistar Estudiantes chegou a prórroga contra Ourense do modo que chegou, vamos a deixarlo así, xa opinar Andrés e Sergio, e imos escotar primeiro, se vos parece, a Moncho, e desde aí xa seguimos. Creo que los pocos errores arbitrales que hubo les favorecieron siempre a ellos. Y entonces, bueno, eso también siempre genera además un esfuerzo psicológico mayor, ¿no?, en tu equipo, ¿no? Cuando te pitan unos pasos que no son, cuando hay un jugador que hace 5 veces flopping y no es amenazado o advertido. Bueno, cuando sientes que hay un criterio desigual en contactos, sobre todo con los manejadores, algunos pueden empujar, meter el hombro, otros no, te va generando durante el partido, pues eso, el que tienes que gastar más tiempo a veces hablando de cómo adaptarte a ese criterio dispar que de otras cosas. Pero bueno, enhorabuena para Estudiantes, están haciendo una grandísima temporada. Hoy le han ganado a Ourense, perdón, el cargo Buquín Ourense, que creo que jugó bien, pero no lo suficiente para ganar. Bueno, Moncho, como sempre, moi didáctico, moi pedagóxico, moi políticamente correcto, falando dunha situación que case no descanso víase vir, non? A actuación arbitral, non sei se... Aquí hai dúas variables. O que a calidade dos árbitros nesta categoría é moi mala, o que é moi fácil arbitrarlle os equipos grandes frente aos pequenos. Que en 9 minutos, nos últimos 9 minutos do derradeiro período, non se lle pitas unha falta ao Estudiantes, di moito da calidade do arbitraxe. Despois, bueno... 9 minutos non, Andrés, 9 minutos 28 segundos, 4:28 do último cuarto e logo os 5 tamén da prórroga, non? Eso é. É algo sangrante que se inda por riba. Lle botas que xogaron con 8 ou 9 xogadores, 9, case 8. A verdade é que foi un partido meritorio que ao final escapase por factores externos, vou dicir.
nada que inventar, Sergio, sobre o que ti opinas sobre o tema arbitral, non? No, dice Andrés que Moncho políticamente correcto, eu creo que non foi moi políticamente correcto, dixo dunha forma, dun xeito máis ben diplomático, pero cargou contra o estamento arbitral. É dicir, que ahora, en temporadas pasadas, era difícil a veces atopar a un adestrador que cargara directamente contra a arbitraxe en determinados partidos. Vixo que esta temporada, tanto en LEP como na CB, ahora os adestradores non se cortan ni un pelo e cando teñen que criticar a arbitraxe, a critican, non? E, bueno, todos... Eu temo este ano a movida, valga a redundancia, de Movistar Estudiantes, porque eu creo que non se pode permitir o luxo de seguir unha temporada máis aí no pozo desta categoría e aí o patrocinador é Movistar, quen ten o monopolio televisivo da ACB, da Liga Endesa, é Movistar, e entonces, que a mí eso me parece un pouco... non sei como definirlo, que a operadora que retransmite, que ten os dereitos do baloncesto, patrocine a un equipo de baloncesto, non? Isto recórdame un pouco a situación aquela que solamente pode pasar en Galicia, que era o caso de Lendoiro, unha persona que eu aprecio, que non ten unha crítica a él, cando Lendoiro era secretario para o deporte da Xunta de Galicia e era presidente do Liceo e presidente do Depor. E logo foi presidente da Diputación da Coruña e presidente do Depor. É dicir, eu creo que había momentos que firmaba as subvencións a si mesmo. Sí. Sí, a ver, daquela, bueno, como en Galicia pasan cosas moi raras, e pois vos imaginadevos que, non sei, que Florentino Pérez fora o presidente da Diputación de Madrid, que non sei se é Diputación en Madrid ou non, e presidente do Real Madrid, ou Laporta en Cataluña. Bueno, pois aquí pasou. E co desto de Movistar, pois, non é parecido, pero sí, é un caso semellante. No tema arbitral que falaba Sergio, de feito, cando teñamos a lareta da CB, escoitaremos tamén a EPI dando un bon rejonazo, escoitaremos tamén eso. Se vos parece, andamos xustiños de tempo, damos unha volta deportiva ao partido, Andrés, antes de entrar no Obradoiro. Sí, a verdade é que o que dicía antes, outra vez un partido moi mermados en cuanto a xogadores, contábamos con que Rosa puidese xogar, non xogou, Criqui non xogou, bueno, Samu sigue estando fora. A verdade é que penso que foi un partido moi ben plantexado por Moncho, a verdade é que está xogando moi ben este COP. Eu pensaba, sinceramente, chegado o terceiro período que o COP podía gañar, pero bueno, xa pasou o que pasou. Eu penso que o COP ten que recuperar xogadores, ten que recuperar efectivos, porque incluso a nivel psicolóxico, xa o dixo Moncho tamén, penso que lle está a afectar o non poder adestrar ao 100% e valles custar. Penso que o mércores ten unha oportunidade boa frente ao Zamora para recuperar esas sensacións e para volver a sentarse na zona media-alta da táboa. E como estamos a gravar, descoñezo como vai neste momento o Betis Obradoiro, pero con que te quedas do partido último, Sergio? En Palencia. Pois quédome que... Imos a escoitar primeiro, se te parece, o adestrador. Pero bueno, nos queda mucho camino por integrarlos a ellos y también por seguir mejorando en estas combinaciones que el equipo permite. Hemos tenido combinaciones de 3 grandes, hemos tenido combinaciones de pequeños, hemos tenido combinaciones de 2 5 a la vez. Pues todas estas situaciones que requieren un tiempo, tanto para el ataque como para la defensa, pues bueno, creo que ese es el camino nuestro, ¿no? De seguir mejorando en esto. Pois quedome cunha mala defensa de Obradoiro no partido, pois quedome pois que o equipo coa idea inicial de principio de temporada que eu creo que tiña Gonzalo e que tiña o club en canto ao baloncesto que ia a facer, pois vai cambiar totalmente, porque houve moitos minutos no que xogou con 2 5, con Estevic, que xogou outra minutada impresionante, e con Balvin, non? E iso,
se vai pode crear un problema con Jake Stephens porque vai a reducir os seus minutos, xogou moi pouquinho, xogou sobre 6 minutos. Non sei se o dixen aquí xa nesta laretada, un faladoiro que teño na tele, na radio, que xa me lío un pouco. É un xogador recén chegado, é un xogador americano que está só en Santiago, que eu creo que viña para ser o 5 titular, e se atopa que vai a ter ahora un xogador como Balvin, que evidentemente vai ser o pivo titular. Entón, eu creo que a estrutura de Obradoiro vai a cambiar bastante, e ten este partido que está xogando contra Betis, ten o Fuenlabrada na fin de semana, e, bueno, depois a Copa e unha saída, creo que é Castellón, ven a Ourense, que eu creo que é un mes de decembro que pode marcar moito o devenir de Obradoiro. Non pode perder, para ser claros e concisos. Pero con un 100% de partidos gañados, non pode haber outra negociación, non? Non, porque te desenganchas. Porque arriba, a ver, Movistar non falla, Fuenlabrada non falla, San Pablo non falla, Betis está aí. Entonces, tú non te podes descolgar. Orense está aí. Tú non te podes descolgar. Xa non é aspirar a ser primeiros, que si pode, pero que ademais acaban de gastar moita pasta en reforzar o equipo, e xa non valen, xa non hai excusas. Entonces, eu creo que este mes, para min, eu vexo que é moi importante, eu diría, decisivo para o resto da competición, non? Da Liga, que queda moita, pero todo o que queiramos, pero hai que ir sumando. E se non sumas, restas. Andrés, como ves aí el tema? Bueno, falando a nivel personal, sabes que o noso Alpe 10 non comezou ben. Pinchamos unha roda aí no primeiro cuarto. Pero bueno, daquela maneira, sí. No, había tachuelas postas no Porto, había tachuelas. Sí. Bueno, pero pode haber máis. A mí o que me dá medo é precisamente esa crítica frontal cara ao colectivo, como pode ser asumida polo colectivo arbitral, e despois o que di Sergio, decembro vai ser un mes clave para as aspiracións dos dous equipos. Bueno, Obradoiro, evidentemente, está para loitar polo ascenso directo, xa se lle rematou o marche de Erro. Eu penso que pode facer pleno, salvo no derbi contra o COP, que eso xa o debatiremos. Pero é certo que no caso do COP sí que ten que sumar, por exemplo, contra Zamora, contra estes equipos sí que ten que sumar, de seguir facendo graneiro para esa permanencia, como dixo o presidente a semana anterior, pelexar polo playoff, e despois, unha vez que estes certificada a permanencia, si comezar a pensar nese playoff. Penso que é importante non perder o foco da situación e ver que agora mesmo o COP está xogando con 9 xogadores, e iso é grave. O mellor hai que moverse rápido no mercado, da que sexa por un mes. Pois, se vos parece, imos ca laretada de ACB. Sergio, estes un ratiño quedaste con nós. Ademais, temos unha baixa hoxe, que é a de Robert, así que ponte a camiseta do Leima, que sales a xogar. Eu teño a camiseta de todos os equipos, Por eso digo, ponte a camiseta do Leima para a laretada, non che queda outra. Vale. Gracias, Andrés, boa noitiña. Veña, aló. Unha pausiña e seguimos agora mesmo.
Sergio sigue connosco, facendo o seu traballo e tamén o de Robert, mellórate. Ovidio, moi boa noite. Moi boas. Planetada CB. Escoitamos outra vez por aí algo. Un león. Anda un león por aí outra vez sufrindo, anda outra vez alegre. Temos un león por aquí por noso bar. Con elo, se vos parece, comenzamos escoitando as declaracións dos dous adestradores, tanto de Granca como de Breogán. Bueno, Lakovic creo que foi claro e esa foi unha das chaves do partido. Eu a Gran Canaria non lle vi unha excesiva tensión competitiva, vamos a decirlo así. Foi un equipo bastante frouxo. A súa defensa, bueno, pois careceu de bastante intensidade. Lakovic incluso falaba de que, bueno, que pensamos que íbamos a ganar de 20, pouco menos que o colista, e despois na CB, se vas con esa mentalidade, pasan esas cousas. E despois, bueno, escoitamos a Luís Casimiro dicindo que tratara de meter cousas no partido, algunha cousa sí que meteu. Eu creo que vimos un Breogán distinto ao que estábamos, o que viña sendo habitual, que o Mirsi xogábase moito pick and roll. Dábanse unhas situacións que non se deron no partido de onte, cando se xogaba ese pick and roll con Saco subindo o poste alto para bloquear sobre o defensor de Mur. Aí quedábanse nun 2 contra 1 contra Mur ou Hillier, que Gran Canaria non o fixo, tamén motivado porque, bueno, tuvo unha disposición distinta en ataque do Breogán, con 4 xogadores moi abertos. Bueno, en líneas xerais, eu creo que vimos un mellor Breogán. Podemos ver algo do que pretende xogar Luís Casimiro a partir de que se fixo cargo do equipo. Evidentemente hai que esperar a que esas variacións teñan máis sentido, pero moito máis tiro de tres, xogadores moito máis abertos, e a diferencia para min nesta ocasión fundamental, aparte de que houve máis alegría, máis compromiso por parte dos xogadores, é que houve moitísimo máis acerto no lanzamento que en anteriores ocasións. O Breogán estuvo nunhas porcentaxes bueno, digamos que decentes, e iso motivou que estuvera sempre dentro do partido e que ao final se levaron encontro. Bueno, eu estou moi de acordo con o que dixo Lakovic, que pensaron que despois da seira de vitorias que traía Granca, pois que ia ser un partido fácil, e cando se deron conta, pois foron incapaces de remontar, porque o inicio de Granca foi moi fallón no tiro exterior, non metía ninguna piscina, e aí Breogán estuvo moi acertado. É un Breogán totalmente distinto en canto a agresividade, en cuanto a intensidade, en canto a movimentos do balón, e é por aí que se levou o partido. É dicir, é unha serie de xogadores moi motivados ca chegada do novo adestrador, e iso demostra que participaron todos na rotación. Creo que o único que non xogou foi Eric Quintela, e que ven a oportunidade de poder engancharse ao equipo e de seguirlo no club, non?
Sí, houve algunhas variantes, sobre todo en defensa, na que, cando falamos do tema dos scouting, do todo o que está realizado en baloncesto, pois evidentemente Granca tiña o scouting de Breogán de Mirsic e atopouse con certas modificacións na defensa, non modificacións na defensa do Breogán, foron máis que modificacións, foron erros na defensa do propio Breogán, que confundiu en moitas accións o ataque de Granca. É dicir, houve unhas canastas que conseguiu fácil Gran Canaria, por exemplo, xogándose Picarrola central, pero houve outras que non soubo atacalas porque as modificacións que fixo aí Breogán pois confundiron, por así decir, un pouco a situación do ataque dos canarios, non? É un equipo, evidentemente, cando chega un novo adestrador, pois pasa o que pasa, é dicir, hai outra activación, hai outra ilusión, e iso ven a demostrar un pouco que había moitos problemas no Breogán e que Mirsi non encaixaba no vestuario para nada. Eu, de todas formas, quero verlle a continuidade a isto, porque este Breogán xa se viu en Badalona, moi semellante ao que podemos ver no partido de Badalona, e tamén se viu contra o Barcelona, e despois deses partidos que pensábamos que iban a supoñer un despegue, pois viñeron batacazos. Entonces hai que estar atentos a ver que continuidade ten esta situación, si é que hai, que agardemos que así seña. Eu quédome co positivo. O Breogán vai xogar distinto, eso está claro. Sí, claro. É do que se trata, quer dicir, cando fan o cambio de adestrador é que queren mudar esa imaxe que estaba dando o equipo. Aquí volvimos a ver a mellor imaxe de Moore, e tamén unha moi boa aportación por parte de Atik e de Nakic. A min o Nakic do último cuarto con 2 rebotes, unha canastra, foi para min un xogador trascendente na victoria. Hilliard sigue sendo un xogador errático, é dicir, as porcentaxes que fixo de tiro non son propias de un xogador do seu nivel. Seguimos agardando que volva a aparecer. Para min destacaría tamén 2 puntos importantes ou dúas situacións importantes, que é a aparición dos minutos de Onu e de Somoji, dos xogadores que non contaban con Mirsic. Botei en falta só a Onu no terceiro e último cuarto, na segunda metade. Eu creo que fixo uns minutos no primeiro tempo ben, o sea, tampouco é para tirar bombas, pero ben. Eu creo que incluso mellorou a aportación de Apic, e a de Somoji tamén, creo que tuvo unha aportación interesante, deixando patente que a cabezonería do croata de Mirsic pois non tiña moita explicación. E quero especialmente destacar, non sei que vos parecerá a vosotros, a participación de Mabra. Eu creo que é un xogador que pode ser importante neste Río Breogán, dalle ao equipo algo que non lle dá Moore, ese talento croata, esa forma de levar o partido, ese tempo tranquilo, esa forma de ver xogadores. Deu 2 asistencias tremendas aos interiores. Eu creo que é un xogador que pode ter impacto importante no Breogán. Eu teño o luxo, Sergio, o vídeo de estar con vos con este momento, xente que levades moitísimos anos vendo e vivindo baloncesto. Esta pregunta dende onte a teño na cabeza, desde que vin a xogada dixen, teño que preguntar de mañá na laretada aos 2. E seguro que moitos que están vendo tamén lles gustaría saber vosa opinión. O tempo morto, o simbolismo de deixarlle a pizarra primeramente a Fernán. Bueno, eu entendo que aí o primeiro que había que explicar era, e creo que foi o que fixo Fernán, era unha norma defensiva. Eu entendo que as normas defensivas máis arraigadas que pode ter o equipo ahora mismo son as de Mirsic, que por a parte era o seu forte, e entendo que o que explicou Fernán é esa norma defensiva a aplicar nesa situación de partido que viña ahora. E despois entrou Luís para decir o que tuvera que decir. Chamou a atención, pero bueno, tampouco debería de ser excesivamente extraordinario. Sería moi interesante que os axudantes tuveran
tuveran esta presencia nos tempos mortos. Que, a ver, vamos a ser... non é algo que vemos así, algo excepcional, pero é de ser mínimamente inteligente por parte do adestrador, do que acaba de chegar Luis Casimiro. É dicir, Mircea leva 3 anos co equipo, con estes xogadores leva toda unha pretemporada, xa 8 ou 9 partidos, non sei os que van. É dicir, o equipo estaba traballado e feito por Mircea. Sí. O que estaba con Mircea era Fernán, creo que se chama. Entonces, o normal é unha situación determinada e que ele explicase o que querían facer, porque, a ver, non vamos a ser aquí, levan 3 días, Casimiro... Sí, Sergio, foi o que dixeche tú antes. As poucas cousas que cambiaron en defensa, moitas non saliron, ese foron, claro. Entonces, no final... Sí, pero para a última posición defensiva que tens que facer, pues, evidentemente vas a aplicar norma anterior que si teñan collida e quen mellor para explicalo que quen estuvo con Mircea e quen estuvo traballando. E aparte, bueno, entendo que Luís e o seu corpo técnico con Víctor e con Fernán, bueno, medrarán desde as normas defensivas de Mircea, que eso ninguén pode negar que era o seu mellor traballo, a súa maior especialidade, o seu forte, digamos. Desbotar todo ese traballo non sería razonable. E se vos parece, antes de ir co Leima, temos, bueno, varias persoas que pediron, e é unha delas que tamén pareceme acorde, un poquitiño de vosa opinión sobre o tema de Lleida e Chus Vidorreta, con este vídeo que estamos vendo de fondo. Bueno, Vidorreta é Vidorreta. Eu despois escoitei a Vidorreta a súa explicación e sin saber se é certo, tampouco sei. Vidorreta o que dice, en unha roda de prensa bastante tensa, porque lle repreguntaron hasta 4 ou 5 veces, el o que dixo foi que o adestrador de Lleida lle mandara a un xogador a poñer a orella nun tempo morto. El dixo nun tempo morto. Eu entendo que debeu de ser nun instant replay, ao mellor que se adoita facer, bueno, porque non poden estar ali, entonces isto viño facer a xogadores do Breogán. É dicir, hai un instant replay, non se pode ir ao corro e ali se poñía un. Si foi nun tempo morto e iso o fixo adestrador de Lleida, pois bueno, non é xustificable, pero tampouco o outro. E despois Vidorreta Vidorreta tamén é un tipo que non me cae especialmente ben, é o que hai, pero bueno, a mí non me pareceu ben, a mí me pareceu unha payasada e un circo innecesario. Totalmente de acordo que a payasada de Vidorreta e unha bilbainada deste señor que leva feitas moitos, e creo que en cada cancha pois non é nada ben recibido. É como cando hai outro persoeiro destos adestradores que era Carlos Durán, cando estaba no Juventud, que depois un día dixo en Santiago na roda de prensa, dixo que non entendía moi ben porque era tan mal recibido no SAR, non? Entonces alguén ya recordamos e dice, joder, cando fora aquel famoso Juventud Obradoiro con Nacho Llobet metido polo medio, dedicouse a insultar a molle de todo a Nacho Llobet, a un xogador formado e afincado na Peña, non? É como Sito Alonso e tal. Se iba a decir que eu a única voz que lle oín defendendo a Vidorreta foi Sito Alonso. E ibacho decir a ti por ser amigo teu, Sergio. Sí, me parece lamentable o narrador, o comentarista de Movistar. Joder. Igual que onte vino, como se chama? O vino esta mañá el Overtime, ¿no? Esta historia que vin un rato que tratan este tema, ¿no? E o tratan como ese espectáculo. No, es unha falta de respeto total por parte de Vidorreta. Pode decir, poñer o adestrador contrario, pois poñela a parir por tontolada, si foi con eso, pero non podes montar esta historia. É dicir, e además que estaba expulsado, é dicir, que eu tampouco sabía que estaba, el creo que estaba expulsado e veu desde o túnel de vestuarios e irrumpiu no campo a facer toda esa atrapallada que levaría pensando nela.
Pero fíjate a historia que además contaba, de eso que acabo de contar ahora, del programa de Movistar, que contaba Scariolo unha anécdota que lle pasou en un Open McDonald's cando estaba con Scavolini, non me acordo que equipo norteamericano xogaran, e que o polo, ou a mascota, pois fora o rollo dun tempo morto, Scariolo fixera unha, non sei que comentario fixera, unha especie de coña que lle mandan o polo para ver e tal, e houve un medio de os medios de comunicación americanos pois recolleron a historia, se montaron unha media trifulca que Scariolo que pois tuvo que explicar en unha broma, non? Pero no outro tema, pero de Vidorreta e non llevamos a xa pasaron a matar, Sergio. Foi unha xornada moi movida, moi bonita Sí, o tema de preocupa eso, Sergio, preocupa eso. O tema de Justin Anderson pode preocupar a Liorta no partido do Madrid, quedar aí ou cousa irá máis durante a tempada. Haberá máis cousas deste tipo? Bueno, eu que espero que vaya máis que vaya máis ahora e que haya sancións. A Ibaka, por exemplo, aínda que non ten moito impacto no xogo do Madrid, que este domingo non este para xogar contra o Breo. Non vai haber ningún estas cousas hai que frenalas de raíz. Hai que frenalas de raíz. Non vai haber ninguna sanción ni nada, e a mí me parece o baloncesto necesita chicha, necesita que de vez en cuando haxa trifulca, necesita para que a xente fala, porque por desgracia ninguén está a falar deste deporte. Entonces, a trifulca entre Ibaka e Oseskowski, bueno, unha máis. A mí o que me fixe moita gracia a de Justin Anderson, que está moi simpático. A mí é un xogador que me cae moi ben, é un xogador moi interesante, porque además é un peligro del POM. Me parece un tío, me parece moi bon tío, ademais, o tío tal. Pero fai cousas, pero a min o gran mérito de toda a xornada é a árbitra do partido do Barcelona UCAM Murcia, que non ten un nome... Yasmín. Non me acordaba do nome. Ten un mérito enorme. Meteuse ali no medio. Meteuse no medio de entre dous piraos, porque el Diran Ellis tamén lle chove, xa chove en Canarias, e agora está no sitio idóneo para este xogador, que é Murcia. É o sitio ideal para este tipo de xogadores, Murcia con Sito Alonso. Para mí esas historias me gustan. O Sálvame estuvo ben. Pues conseguimos relaxar un pouco o ambiente, porque a cousa ahora ve un pouco máis seria. O último partido do Consello de Administración de Roberto Civera, non pudo acabar de peor xeito a cousa, con unha derrota na casa. Falan estas palabras Epi, por exemplo, que quería adicarlle, non? Neste último partido unha vitoria equipo non pudo ser, e logo tamén escoitamos a Diego Campo. Yo estaría encantado de haberles dedicado una victoria en el día de hoy, pero no ha podido ser. Pero bueno, creo que ellos hagan un análisis de lo que ha supuesto su trayectoria en el club. Creo que es para enmarcar, creo que son personas que se quedan en el recuerdo de este club por su buen hacer y por las buenas decisiones que han ido tomando hasta el día de hoy, y desearles la mayor de las suertes en lo personal, y ojalá que no les echemos mucho de menos en el día a día del club. O sea, su nivel de contactos y el nuestro no es como para que hagamos el partido igual de faltas, pero puede ser que las nuestras hayan sido, no lo niego, pero bueno, por eso ha sido mi conversación con los árbitros. Ha habido un momento que... Y después que somos el Básquet Coruña y tenemos que entender que tenemos que enfrentarnos a cualquier escenario, que no tenemos que poner excusas y que hay que jugar al máximo nivel, y si te tactan todas las veces y te empujan, pues tendremos que estar más centrados, respetar mejor el spacing, el timing, todo lo que dependa de nosotros. El arbitraje es una cosa que no depende de nosotros, entonces no podemos controlar, con lo cual solo pedimos que ellos hagan su trabajo de la mejor manera, como intentamos nosotros. Y me consta que ellos lo intentarán y verán el partido como yo, y seguro que yo he cometido muchos errores y ellos, yo creo que alguno también. Repito, os xogadores han seguido o plan e sobre todo que estou moi contento e que fomos moi fieles a como queremos ser e xogar. Varias cousas, xa o dixen na previa, para mí é moi importante como creceu o Básquet Coruña, o Leima Coruña durante os anos, e como mantiveron o proxecto dos adestradores, tendo moita paciencia construindo.
creo que esa línea para esta temporada é moi difícil para todos, a ACB é moi difícil. Bueno, para min é preocupante a situación de Leima, de Leima Coruña, como que creo que no Breogán bueno, xa foi un ex do Obradoiro para axudar a salvar o equipo, creo que non vai haber problemas, e se acerta a fichaxe dun pivot, pois creo que o equipo vai ir para arriba eu non lle vexo demasiado problema. Vamos para a Copa, Sí. Vamos a entrar na Copa. Na Copa non. Ahora empezarán os 9.999 adestradores e tal, pero bueno, eu creo que a solución, creo que o problema está en Coruña. Digo, por varios motivos. Xa falamos ao principio de temporada, falamos na pretemporada, eu creo que con ese plantel de xogadores non che dá para manterte na CB. E hai xogadores, hai fichaxes que o caso de Figueroa, que viña despois dunha boa temporada en Alemania, ese xogador vai auténticamente por libre. Pois hai o caso de Phil Scrap, que eu creo que pensaron que era o xogador que estivo en Obradoiro, pero eu xa sabía parte do baixón de Phil Scrap. Obradoiro fixo unha gran temporada cando axudou a salvar o equipo cando veio a mitad de temporada, ou xa na seguinte baixou. E unha serie de incorporacións que viñeron a Coruña, eu creo que a recuperarse. Trey Tompkins, viña como viña, encontraba a voluntad, pero é dicir, ten unha merma física importante. Entonces, partidos como para xogar como de equipos como Basi, pois lle van a pasar por encima. Ahora ven mismo caso o de Lima, que ahora por encima se lesiona. E despois hai por medio, que sempre supón o cambio nun consello de administración, que polo que eu máis ou menos sei pode ser unha persona que xa está no consello de administración que se quede, decir, pero toda a parte iba a decir Inditex se vai, decir, porque Inditex non quere o que era a Leima hasta ahora, pois era como un pouco non un xuguete, pero bueno, ahora a CB é unha cousa máis seria, hai problemas co Concello e evidentemente aí Inditex non quere ter ningún tipo de problemas con ninguna entidade, menos co Concello da Coruña. Digo isto porque a situación de Leima a hora de traballar e a hora de adestrar non é dun equipo profesional. É dicir, xa o caso do Coliseo, que xogan ali porque dicen, non, tamén xoga Madrid no Wifi, tamén xoga Valencia, a desa na Alquería xoga no Pabellón, Unicaja lle pasou a mí, non, pero non o mesmo. É dicir, a mí me contaron que en Coruña andan ca furgona, levando as cousas dun lado para o outro. A desa na Polideportiva non reúne. Estamos falando de vestiarios, de como se chama, de gimnasio, de máquina de recuperación. Un equipo profesional non pode estar nestas situacións de moverse de un lado para o outro. Ademais, ahora ven unha serie de que o Coliseo van a ter prácticamente pechado porque hai moitos concertos nos vindeiros meses e eu creo que iso para un equipo profesional, eu creo que iso co paso do tempo valo pagando, porque o xogador se empeza a queixar. Non é o mismo en Lugo, pois, ou en Santiago no SAR, que tes o pabellón para ti. É dicir, imagínate o xogador que quere ir a facer tiro en horas fora de adestramento. Onde vai? Eso pasa nos equipos. Eu acordo aquí de Matt Thomas que se pasaba o día no SAR facendo tiros. Ahora teñen o chavaleste a Jake Stephens que está tamén todo o día adestrando pola súa conta. En Lugo me imagino que tamén pasará con algún xogador. E bueno, eu creo que ese é un problema gordo para a Leima. E do partido, pois, si non anota de 3, además eu creo que quixo xogar de igual a igual a Manresa, e Manresa pasache por enriba. Aí, acórdate que na previa falábamos de que podía ser un partido no que os bases, eu apuntaba, de que os bases podían marcar un pouco
E apuntábamos a Dani Pérez, que era o que podía, pero bueno, cargouse moi pronto de faltas e o impacto de Sen-Superi no partido foi tremendo, pero foi unha auténtica barbaridade con 17 puntos, 7 rebotes e 3 asistencias, foi bestial. Quer dizer, tamén Brandon Taylor, bueno, estuvo ben, estuvo acertado con 20 puntos, máis ou menos na súa liña, pero a diferencia é que non o acompañou casi nadie. A lesión de Lima no primeiro ataque do partido, eu creo que mermou, a pesar de que, bueno, non estuvo mal tampouco o seu sustituto, que, bueno, Huskic, que, bueno, 11 puntos, 5 rebotes, pero 11 puntos sin tiros, non errou ni un só lanzamento, quer dizer, non o buscaron, bueno, non sei, vin un equipo como frouxo mentalmente, nunca foi quen de poder seguir o ritmo que marcaba Manresa o partido. E ollo a ver que é o que pasa ahora, claro, porque vamos a ver o alcance da lesión de Lima, o tempo que está, bueno, o alcance xa se sabe, é un problema muscular no xemelgo, vai no ter parado traballando cos fisios e non sei as semanas que estará de baixa, non dixeron nada, pero Leima a semana que ven visita Girona, vai a Girona e ese partido é un partido trascendente e bueno, no que se consigues ali unha vitoria te podes colocar nunha situación máis ou menos tranquila, pero como palmes, bueno, a ver como queda a situación. Eu a verdad, visto o partido, porque vin o partido, non vin un Leima, non recoñecín o Leima dos dous partidos que xogou fora da casa. Dos dous partidos anteriores eu non recoñecín ese Leima. Vin un equipo que non tiña a intensidade que debería de ter para xogar un partido contra Manresa, como moi ben dixo Del Pon, tú contra Manresa ou vas a saco ou te pasan por riba. No, porque ademais Manresa ten unha serie de xogadores que son uns auténticos animales físicamente. E van a ese ritmo infernal, e se tú queres competir de tú a tú, non tens nin o físico, nin a capacidade para facelo, porque eu creo que, repito, reitero, e xa o dixen que ya me equivoque, pero eu creo que agora co novo Consello de Administración e tal, eu creo que teñen que ir ao mercado e teñen que acertar no que fichen. Para mí sería un milagro que este equipo se mantén este plantel de xogadores, salva categoría. Para mí. Entonces diría, non volvo a opinar máis de baloncesto. Porque colles un a un, tu ves o que están facendo os demais equipos, e o que tes... Que tú dices, Sergio, o do mercado, tú, por exemplo, ollo a Lleida, quer dizer, Lleida, onte luns cortou a Derek Cook, incorpora a Van der Burst, quer dizer, e é un equipo que está aí abaixo. E acaba de fichar un interior, creo. E acaba de fichar un interior que buscaba un 5, o único que deu fichado foi un 4, e eu creo que por aí ven o tema de cargarse a Derek Cook, que é un interior, é un pivot, pero un 2-0-6, e eles están buscando outro perfil de xogador. Están buscando un perfil de un xogador interior que seña máis potente, que teña máis forza, pero que están no mercado, quer dizer, están activos, bueno, como está toda a xente que anda por abaixo, están moi activos no mercado buscando, o Girona é outro tanto do mismo, e, bueno, veremos si o de Leima con Lima non lle obriga xa a ir ao mercado ahora. Amigo, que me chama moitísimo a atención do tema de Coruña, eu creo que xa o comentei alguna vez máis aquí, estando a máis Roberto, é dicir, a tranquilidade, eu creo que non lles importa, así o digo claramente. Por exemplo, o tema dos medios de comunicación, non? Eu vexo o periódico máis importante da cidade de Galicia, e digo, coño, pois, a ver que falan da situación de Leima, do Consello de Administración, do tema que pasa con isto que digo eu dos sitios para adestrar, de ter que si da polideportiva, que si o Palacio de Deportes, que cosas por el estilo.
eu non vexo absolutamente nada, non leo nada, non Tú sei. falas da Voz de Galicia e eu sobre que é un periódico radicado na Coruña. Na Voz de Galicia, Obradoiro ten unha sección que é o Andar Sí, Miudiño, o sí, Breogán ten unha eu ten sección outra. que é o Forza Breo e o E Leima non a Ourense creo ten. O Leima non a ten, polo menos na edición digital que eu podo ler aquí, quer dizer, non a ten. Afondando no que apuntas tú da trascendencia que ten o club nos medios en Coruña ou en determinados medios, polo menos. Non sei se creo hai unha tertulia hai tertulias de Sí, radio que sí, da SER, da SER sí. e tal, e outro día escoitei un anaco dunha delas e eu digo, Si non, levan tempo facendo tamén en YouTube sí, en streaming isto non ten nada que ver, xa non digo co Lugo, nin incluso nin con Santiago, nin con Ourense, ¿no? Porque eu vexo intento estar máis ou menos informado do COP, porque o periódico ca región, ca sección da voz de Ourense e tal, e me extraña moitísimo o tema de Leima, non? Pois se equivocan os medios porque a resposta que teñen de público indo aos partidos é impresionante, e iso é un caudal humano que tiñan que cuidar e que tiñan que atender, porque a fin de contas o baloncesto na Coruña interesa. Están metendo 7.000 tipos nunha instalación semana sí e semana tamén para ver os partidos do Leima, e iso ten que ter o seu traslado aos medios de comunicación. Sí, a mí sorprende. A mellor é que como tampouco vou a Coruña, aínda non fun ao Coliseo, pero me extraña esa situación. Non sei se vos vistes algo de... É dicir, tú imagínate que hai movida no Consello de Administración do Breogán. Ou movida no Consello de Administración. Nadie opinaría, lo sabes. Nadie. Xa houbo cando marchou Raúl e eso foi. E ainda se fala hoxe, quero dicir. Unha aperta tombao. Claro. Sí. Pero bueno, eu por centrarnos máis no deportivo, quero dicir, a situación do Lima, leva 3 victorias como leva Bilbao, Lleida e Breogán, e unha por riba de tal, quero dicir, están nunha boa situación, veñen de gañar un partido fora da casa. Manresa sí é certo que é o primeiro partido que gaña fora da casa esta temporada, o sea, tal e como o Breogán conseguiu gañar, foi o primeiro equipo que nesta temporada gañou na cancha do Gran Canaria. Manresa tamén en Coruña gañou o seu primeiro partido da temporada, pero bueno, Manresa é un rival moi difícil, Sergio decía, ten unos Alston, é unha auténtica bestia competitiva, quer dicir, ten moi bon equipo, bueno, pero eu non digo que Leima lle tiña que ganar a Manresa, porque Manresa está máis nunha dinámica de gañador e tal, pero Manresa tampouco estamos falando de un equipo top. Eu digo máis a sensación que vexo do Leima, non sei, ao mellor é unha apreciación miña que sobre ese tema, non? Cando fixeron un equipo a principio de temporada, dices tú, 8 LEF, a diferencia entre a LEF e a CB é brutal. É brutal. E a xente que incorpora é xente que eu creo que se ven a recuperar a Coruña. É dicir, porque ademais teñen un corpo médico e uns recuperadores de altísimo nivel. Entonces, a mí dame un pouco esa sensación. É como cando aquí en Santiago estou acordando ahora, que sei, de Lasme, cando conseguiron fichar a Lasme. Que veo aquí, porque viña dunha lesión creo que era de espaldas jodida, e en Santiago pois correron o risco un temporadón, pero que non durou nada. E algún xogador máis por aí que acordo cando foi Maciej Kliber, de Alemania, que era un team que viña con problemas de lesións e cosas polo estilo, e mira onde está. E eu creo que Leima, pois hai algún xogador que veo aí, a decir, vou a un sitio tranquilo, vou a ter minutos, vou a recuperar, e para seguir despois buscando un contrato mellor, porque a mí me dixeron
que tampoco creamos que Trey Tompkins y que Lima están cobrando un pastón, ¿eh? Esa información que a mí me dijeron, no sé si me mentiron ou non. Igual seguramente me mentiron, pero creo que non é unha cousa exagerada. Eu que me dixeron que el triángulo dese é un triángulo de oro. Ahora, non o sei. Hombre, non van vir por o bocadillo, pero bueno, pero veñen de onde veñen. Eso a veces pasa neste tipo de clubs. Veñen a recuperar, a dar un paso atrás para dar tres adiante. E eso é o que vese o leva. Pero dame a sensación desa paz, dese sosiego no entorno e bueno, e a mí que quizás é o que máis me chama a atención de cara ao futuro, pero seguramente estaré equivocado, o gallá. CGP rematando, cando vas por Coruña a dar unha volta? Pois paras na Voz de Galicia, logo paras no club e logo si tal, non sei. Non é unha crítica cada medio foi o que dá a gana. É dicir, non vamos a ser nós de criticar a outros medios cando estivemos toda a vida no medio, ademais no medio público, e que eu vexo tamén o que hai no medio público no que estivemos. O que falou tamén Raúl, cousas sobre eles tamén. Sí, do que era o baloncesto, o que foi o baloncesto nos medios públicos galegos e na televisión de Galicia, e o que é agora. Pero bueno, cada medio evidentemente fai o que fai, e é lamentable que nas rondas de prensa haxe un xornalista cando hai, bueno, é o que está agora, tal como está a situación do xornalismo no país, e bueno, e é o que hai. Entonces, pero me chama un pouco a atención ese tema da Voz de Galicia sobre o Leima. Todo, máis ou menos intúe por onde vai a historia, pero tal como actúan... Todo pode cambiar. Pois imos rematar, se vos parece, sin ofender a nadie o vídeo, foi broganada ou non foi broganada ao final? Das gordas. Así que moita sorte para o Leima na seguinte xornada, tamén obviamente para o Brogan. Imos agora ao baloncesto femenino, que hubo un derbi tremendo en Lugo, increíble o terceiro o cuarto, onde se marchou por completo o ensino da pista. Temos con nos a Julio Bernárdez, de maestro de ceremonias, presidente da Federación Galega, Susana García, Clem Simons, que es jugadora del Celta de Vigo, e Esther, capitán del ensino. Creo que merece la pena continuar en el programa. Muy buena noche, muchísimas gracias ao vídeo, Sergio. Chao. E a Roberto Adiós. na Perta tamén. Chao. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.
Después de la letada de ACB y otras muchas cosas que acabamos de tocar, estamos en el bloque femenino y hoy con letras mayúsculas. Además de la victoria de Baxi Ferrol, tenemos un derbi que queremos analizar. Un derbi gallego, se dice pronto, uno más, y que siga por muchos años. Con nosotros está Clemen, jugadora de Celta de Vigo. ¿Qué tal, Samson? ¿Cómo estás? Gracias. Muy bien. Por estar con nosotros. Gracias. Esther, capitana del Ensino Lugo. ¿Qué tal, Esther? Gracias. Bien, gracias por invitarme. Nuestra analista, Susana García. ¿Cómo estás? Muy bien, muchas gracias. Y siendo un derbi, qué menos que tener con nosotros al presidente de la federación que engloba a todos los y las jugadoras gallegas de básquet. Julio, la primera palabra es para ti sobre lo que es el básquet femenino y sobre todo poder disfrutar otra vez un derbi gallego más de los tres equipos gallegos, en este caso Celta y Ensino. Bueno, en primer lugar, saludos para todo el mundo. Ciertamente es el ser una de las autonomías que tiene más equipos en la Liga Endesa. Creo que estamos empatados con Cataluña y con el País Vasco. Es una auténtica satisfacción y el que haya 6 derbis es fantástico. La verdad que este primero respondió a las expectativas, fue un partido vibrante, un partido muy emocionante, además un partido yo creo que de un alto nivel técnico que, bueno, el resultado yo creo que es engañoso de lo que verdaderamente pasó en el campo, pero estoy convencido de que me harás preguntas más adelante sobre eso. Solamente quiero darle la bienvenida a Esther, a Clen y a mi adorada vicepresidenta. Estamos encantados de que el baloncesto femenino en Galicia tenga un desarrollo muy importante y además lo más bonito es que detrás viene mucha gente, muchas jóvenes empujando muchísimo y estoy convencido de que en pocos años llegaremos a la paridad. Estamos ya en torno al 36% de licencias femeninas y creo que eso es para sentirse muy, muy orgulloso. Un día hablaremos del tema instalaciones para que esto se lleve a cabo, que tiene que llegar ese día y hay que sentarse un día a hablar tranquilamente del tema instalaciones deportivas. Clem, 32,24 minutos. En tiros de 2, 5 de 7. Tiros de 3, 3 de 5. 7 rebotes y valoración de 25. Un partidazo, ¿no? El que te ha salido. Pues sí, bueno, solo son números. Lo importante era ganar y pues mis tiros han entrado y por suerte. Bueno, suerte. Suerte. Has repartido también asistencias, o sea, has hecho un gran partido. Enhorabuena. Esther, 17-9 primer parcial, 19-9 iguales en el segundo. ¿Qué ha pasado en ese 8-25 del tercer cuarto? Le habéis dado ya, me imagino, más de una vuelta al tema, ¿no? ¿Qué ha pasado? Sí, bueno, la salida de después del descanso no fue la esperada, no fue la que queríamos. Ellas estuvieron muy acertadas y nosotros no pudimos parar esa racha. Y después nuestra racha anotadora pues no estuvo donde tenía que estar y bueno, al final es un partido que se nos escapa, un derbi que es muy importante, que se nos acaba escapando con ese resultado que yo creo que no demuestra nuestro potencial y es un equipo que nos ha ganado y nos ha sacado del campo. Como decía antes nuestro presidente Julio, 5-7-8-2 no refleja obviamente la calidad de ambos equipos, ¿no? Un resultado totalmente engañoso. Susana, ¿tú cómo lo has visto? Bueno, yo creo que Ensino acusó la ausencia de Howard por lesión, porque creo que es uno de los referentes en ataque, y en ese tercer cuarto un poco lo que les pasó fue eso, que se atascaron en ataque y tampoco estuvieron acertadas en defensa, pero sobre todo 8 puntos en un cuarto es poco y yo creo que un poco fue eso. Pernas lo intentó todo, haciendo cambios defensivos, zona, pero Celta, la verdad es que tuvo un partido súper completo y consiguió solventar todas las trabas que le iba poniendo el equipo contrario. Esther, tú ya llevas años en esto, Lugo. El tener 3 equipos en la máxima categoría del baloncesto español, siempre digo lo mismo, ¿no? Para mí al menos es un lujo. Para mí también. Para mí es un orgullo poder tener 3 equipos y los 3 equipos compitiendo y los 3 equipos luchando contra todos los equipos. Y la verdad es que es un lujo poder, bueno, yo que soy de Lugo, poder desplazarme
en Galicia y poder jugar en pabellones en los que al final he jugado toda la vida. Clem, vuestras defensas cada vez empiezan a ser más importantes para competir y ganar partidos, ¿no? Sí, es lo que Chris nos pide y tenemos que hacerlo mejor. Era nuestro punto malo un poco en el principio de la temporada y sabemos que para ganar partidos pues tenemos que defender mejor y así en ataque podemos jugar con más confianza. Y con tu gran experiencia dentro del mundo del baloncesto, ¿con cuántas victorias crees que este año se salva la categoría? ¿Se queda uno en la Liga Femenina Endesa? No sé, porque todos los equipos ahora son muy cerca. Y no sé, diría 8, 9. El año pasado pensábamos 8 y al final era 10. Necesitábamos 10, entonces no sabemos. Esther. Un poco lo que dijo Clem, que está tan competida esta liga que no sabes. O sea, al final 1 o 2 victorias te meten en mitad de la tabla y 1 o 2 derrotas te meten en el pozo. Entonces, lo mismo, subir un poco a lo mejor 10, 11. Julio, resultados muy igualados en las últimas jornadas, en el caso de los equipos gallegos que han perdido, bueno, por últimas posesiones, en prórrogas, etcétera, etcétera. ¿Hay que mirar solamente para el tema de mantenerse en categoría o tú crees que hay potencial para más? Bueno, yo tengo todavía la esperanza de ir a la Copa. No sé con cuál, pero como decía Esther, muy acertadamente, la verdad que muy poquitas victorias continuadas te cambian profundamente la clasificación. En el caso de Ensino, yo creo que ha sido la liga tremendamente injusta con ellas porque han jugado partidos en que han perdido por detalles insignificantes. E incluso en el que hablamos del otro día, yo creo que simplemente 4 desajustes defensivos al principio del tercer cuarto es lo que marca la brecha, independientemente de lo que decía Susana de la lesión de Howard y también la falta de Laia, ¿no? Que creo que es muy importante para el equipo y que lo está notando de forma muy rotunda. Ya te digo, el baloncesto es hacer bien las cosas, pero también es suerte. Yo recuerdo las 3 primeras canastas del Celta son 3 triples con unos desajustes defensivos que Antonio pide un tiempo, trata de resolverlo y en el siguiente ataque el Celta falla, pero coge el rebote clean y hace una canasta de 2 puntos muy, muy importante, que es donde verdaderamente ahí ya marca una brecha con los 2 puntos que tenían de ventaja del primer tiempo. Y después ya cuando, bueno, hay precipitaciones, Serrano hace un tiro casi sobre la bocina, que Antonio ve después la necesidad de cambiarla. Son pequeños detalles que es lo que marcan todo esto. Y hablando del otro equipo que no fue protagonista, bueno, pues Baxi está haciendo unos esfuerzos tremendos porque no podemos olvidar que está jugando competición europea y que incluso a veces ha tenido 48 horas solamente para reponerse. Yo estoy muy, muy satisfecho de lo que están haciendo y bueno, ellas son las que están un poquito más cerca de la Copa, a poquito que se entonen, estoy convencido de que van a estar entre las 8 primeras y bueno, no creo que Celta y Ensino vayan a tener problemas, esperemos que se recupere todo el mundo, que Cristina logre ensamblar todas las piezas nuevas que tiene y estoy seguro que los equipos gallegos van a estar por encima. El otro día, sin ir más lejos, Zaragoza estuvo a punto de caer en Vigo y solamente la mala suerte y la falta de precisión en el último cuarto provocó el que no se quedara la victoria en Vigo. Esther, como lucense, creo que es más fácil que lo conozcas. Clem, no sé si conoces esta información. Hace unos cuantos años, el presidente de la Federación Gallega entrenó a tu equipo, al Celta de Vigo, durante varias temporadas. Si no, que le pregunten a Susana. Julio, ¿qué recuerdos tienes? Sí. El presidente de la Federación Gallega, en su momento entrenador del Celta de Vigo, sí. La verdad que un recuerdo imborrable, la verdad, es completamente distinto entrenar a hombres y a mujeres. Las mujeres tienen muchas más ventajas que los hombres, tienen mayor rigor táctico y después mucha capacidad de sacrificio. La verdad que para mí aquello fue una experiencia inolvidable. Tuve la suerte de entrenar a Susana cuando era una de las grandes figuras de la liga
Y creo que el baloncesto femenino de ahora, perdón, poco tiene que ver con el de antes, porque hoy es un baloncesto mucho más físico y un baloncesto más atractivo de que practicábamos en aquel momento, pero desde luego el recuerdo es imborrable. Tuve la suerte de entrenar a jugadoras internacionales muy tan importantes como Susana, Nieves Lobón, americanas de mucho talento, y la verdad que es un recuerdo maravilloso, aunque ya hace bastante tiempo que pasó. Susana me pone el tema a huevo. ¿Quién era Julio como entrenador? Me lo pone a huevo. ¿Cómo eran sus sesiones de entrenamiento? ¿Era un hombre cercano, muy intenso? Mira, ¿Cómo era Julio? muy intenso, muy intenso. Él venía de entrenar a chicos y como dice él, es completamente distinto entrenar a hombres que a mujeres. Y sí que recuerdo eso, que era muy intenso en los entrenamientos, en los partidos, en los tiempos muertos, que nosotras no estábamos acostumbradas. Pero bueno, un entrenador estupendo y un recuerdo estupendo tengo. Clen, ¿objetivos a partir de ahora, después de estas varias victorias consecutivas? No lo hemos hablado. Jugamos cada partido para ganar y así queremos salvarnos lo más temprano posible primero y después mirar más arriba, pero difícil saber ahora. ¿Y tu rol dentro del equipo? Notas que eres de los jugadores referentes del club, ¿no? ¿Yo? Sí, claro, tú, sí, No. sí, claro, Pues tú. soy la que tiene lo más experiencia en el equipo, entonces por eso intento dar consejos y ayudar a las otras, pero si no, no sé, no me doy cuenta. Y Esther, en Yo creo que cuanto... sí. Sí. Yo creo que sí, que es una jugadora muy importante en el equipo, porque es una jugadora de equipo precisamente. Y es una jugadora que suma y que tiene mucha experiencia y da mucha tranquilidad a sus compañeras. Creo que es una jugadora muy importante dentro del esquema del equipo. Esther, comienza a necesitarse ya casi con urgencia las victorias, ¿no? Sí, bueno, un poco. ¿Sentís presión o estáis haciendo el trabajo suficientemente bueno para que lleguen? Bueno, la verdad es que nuestro trabajo diario es muy bueno, o sea, es lo que veníamos comentando todas las jugadoras, que estamos confiando en el trabajo que estamos haciendo todos los días, y sí que es verdad que ese principio de temporada pues hemos tenido esas derrotas de 1, 2, 3 puntos, muchas prórrogas, perder contra el Ferrol en el último segundo, nos penalizan esas derrotas, pero que el trabajo diario es muy bueno y seguimos confiando en lo que estamos haciendo y seguimos confiando en que esas victorias llegarán. O sea, igual que llegó el partido de Murcia, llegarán muchos más. Y tenéis un muy buen cuerpo técnico y una plantilla que tiene que ponerse a punto con las lesionadas ya de una vez, poco a poco, que se vuelvan a estar en competición. Y quería dejar la última pregunta para el final de todo, porque creo que para mí es algo muy importante en esta fiesta del básquet gallego. ¿Cómo estaba el Pazo Universitario? De lucenses, si está mejor dicho, y de personas que se han desplazado desde Vigo. Clen, para estar muy orgullosa, Esther, creo que para estar igual de orgullosa. Sí, la verdad es que ha sido una fiesta, fue muchísima gente, nos sentimos súper arropadas por todo el mundo y es algo que tiene que continuar e incluso aumentar en cada partido. O sea, a mí me parece espectacular. Clen, en tu caso, ¿ver el pabellón con tanta gente de Vigo? Así, eso está muy bien para nosotras. Siempre nos empujan y nos ayudan mucho. Y aprovechando que está el presidente de la Federación Gallega, Julio Bernárdez, ¿algún tipo de petición para que se siga progresando esa proyección del baloncesto femenino? Bueno, como tú dices, antes era una cosa muy importante, tanto Ensino como Celta, como Baxi tienen grandes técnicos, esa es la clave del desarrollo de las nuevas figuras. Lo primero. La base es fundamental, se está trabajando con mucha calidad en las 3 canteras y lo único que pido es que siga existiendo la gente. Claro, el pabellón de Lugo es muy grande, la gente que fue el otro día al Pazo, si fuera en Vigo estaría lleno a rebosar. En Vigo va mucha gente y también el pabellón de Ferrol es muy grande, pero también va mucha gente.
Yo lo único que espero y lo que quiero decirle a toda la gente que nos está viendo y escuchando, el baloncesto femenino es el deporte que tiene menos diferencias entre baloncesto masculino entre deporte masculino y deporte femenino, porque el deporte femenino aporta cosas que no aporta el masculino. Se juega tácticamente con mucho rigor. A mí me encanta ver los partidos de baloncesto femenino. Yo creo que hay jugadoras que son impresionantes. Aquí tenemos a una que es Klen, que yo creo que todavía no sabe lo buena que es, y el día que se dé cuenta de lo buena que es, va a hacer muchas más cosas, aunque es una jugadora ya muy veterana, pero yo estoy, cada vez que la veo, veo que es una jugadora muy, muy importante, que puede hacer muchas cosas por su equipo y, como ya decía, sobre todo ayudar a las jóvenes. Je suis enchanté de faire votre connaissance, Claire. J'espère le prochain match parler avec toi et en parler vous pouvez aider à toutes les jeunes filles, les jeunes joueurs de notre baloncesto, de notre basket. Merci beaucoup. Y el caso de Esther, que además de ser de Lugo, también trabaja la formación, algo súper importante para lo que estábamos hablando, Julio, de que continúe proyectándose cada vez más el básquet femenino, ¿no? Está claro, hay jugadoras como Esther, como Serrano, como muchas jugadoras en Vigo que pueden ser un gran ejemplo para las jugadoras. Y al igual que yo soy un defensor a ultranza de la base, pero no hay base sin élite. Las jugadoras jóvenes necesitan verse reflejadas en jugadoras importantes, y la técnica individual que desarrollan muchas jugadoras en nuestros campos es fundamental para que ellas posteriormente lo vean y se atrevan a hacerlo. El otro día estuve en la Estrada viendo a la selección alevín, tendrías que ver la maravilla técnica que viene en nuestra base, y estoy convencido de que el baloncesto femenino no tiene fin. Además, aún encima tenemos a una presidenta, como ya sabes, que es una mujer internacional en 170 y pico ocasiones, es una mujer que lo ha ganado todo y que apuesta de una forma increíble por nuestro baloncesto. Esperemos que los equipos gallegos sigan estando en la élite, y esperemos que la selección femenina siga viniendo a Galicia. Estamos ya peleando para que por tercer año consecutivo el torneo de Vigo de pretemporada, con nuestro seleccionador nacional, con Miguel Méndez, vuelva otra vez a Vigo, y si no es a Vigo, por lo menos que vuelva a Galicia, porque creo que esto es muy importante para el desarrollo de la base. Pues confío en esa confirmación en nuestro canal de Onoso Basket cuando sea posible. Esther, tenemos aquí a la vicepresidenta. ¿Alguna petición desde la ciudad de Lugo en cuanto a instalaciones, en cuanto a formación, necesidades? Aprovecha. Petición es que se sigan mejorando todas las instalaciones, que se siga modernizando todo y que sea un buen lugar para que todo el mundo, ya sea masculino, femenino, ya sea base, ya sea élite, que tenga unas instalaciones dignas y unas instalaciones buenas para seguir desarrollándonos y jugando al deporte que queremos. Y ya para concluir, Susana, la última palabra tuya, por supuesto, como siempre. Bueno, pues nada, le digo a Esther que para eso trabajamos en la federación, que estamos volcados con el baloncesto femenino, con todo el baloncesto en general, pero con el femenino en particular, y que no tenga duda de que vamos a seguir intentando cubrir todas esas necesidades que puedan hacer falta en las distintas ciudades. Y darle las gracias a Esther y a Clem por haber acudido a nuestra llamada, y a nuestro presidente. Clem, muchas gracias. Bonsoir. Esther, gracias por estar con nosotros. Y Susana, como siempre, un placer. De Baxi Ferrol ya hemos hablado un poquito, suficiente por el espacio que tenemos. Próximo día dedicaremos más tiempo a Baxi, que nos perdone Lino y todas sus jugadoras. Y Julio, como siempre, un placer que estés con nosotros como presidente de Federación Gallega y sobre todo como amante del baloncesto, en este caso femenino. Sabéis que podéis contar permanentemente con la Federación y conmigo, y José, sabes que casi somos socios en este proyecto porque lo hemos apoyado desde el principio, y creo que tu programa va a marcar un antes y un después en el desarrollo y la divulgación del baloncesto de nuestra tierra.
y que haya muchas Esther dentro del básquet gallego porque son de origen, nunca mejor dicho, de nuestra autonomía. Esther, mucha suerte. Clen, mucha suerte. Un abrazo a todos. Buenas noches. Adiós, buenas noches. Pois despois deste bloque de básquet femenino eu creo que moi completo e moita sorte ao Celta no que queda de temporada e o ensino tamén. Hai que empezar a levantarse e coller boa racha, boa xeira de resultados. Imos co baloncesto de formación, fin de semana de moitísimo traballo, tanto en Galicia, na Estrada en concreto, como tamén en Asturias, en Euskadi. Darío, moi boa noite e gracias por estar unha vez máis con nós. Como estás, José? Boa noite. Esta vez, moi ben, esta vez en calidade de director técnico da Federación Galega, que hai moito que falar. Se che parece, empezamos polos pequeniños. 2013-2014 na Estrada. Sí, es una de las partes del proceso para llegar al grupo de 18 para comenzar a adestrar de cara a facer a selección galega mini. Entón, comeza todo coa xuntanza do 1 de novembro, onde todas as delegacións e un grupo de un ano menos que se fai unha selección galega, tanto masculino como femenino, para que sexan os 8 equipos. É unha competición, falábamos outro día, bonita, porque non hai marcador, os rapaces xogan simplemente, todo o mundo xoga o mesmo, para que os responsables de cada selección, os corpos técnicos, podan ollar xogadores e xogadoras de cara a este proceso de grupos deste grupo de 40 masculino e femenino que foi este fin de semana en Estrada. Entón, que facemos? Pois dividimos Galicia, facemos 2 grupos, o sábado miramos un grupo de 20 masculino e femenino, habitualmente zona norte, aínda que había xente do grupo sur, e o domingo o grupo sur, que aínda que había alguén do grupo norte. Mezclamos aí un pouco as edades, non moito, porque había bastante calidade no grupo de segundo ano de 2013, pero sí que había xente moi interesante de 2014. Entón, queremos tamén que estén nunha dinámica de adestramentos con xente mellor e que todo o que se fai suma para a súa formación. Nós tivemos que facer un traballo de selección, de detección, de cuantos deste grupo, cantas deste grupo, e ao final xuntamos 2 grupos de 18 para comenzar a traballar xa de cara a Navidades.
Cantas sesións de traballo e, se che parece, os adestradores que estaban ao cargo delas? Sí, en el caso de masculino estaban Rubén Vega y Hugo Pérez, que xa estaban o ano pasado no corpo técnico, mentre Iago Mariñas estaba xogando a minicopa co Básquet Coruña, que fixo moi bons partidos, foi espectacular. No caso do femenino, Roberto Rajó, ya estaba Andrea Pardo y Paloma. Entonces, tanto un grupo como el otro pues estuvieron traballando os 2 días para poder facer este grupo de 18, que foi complicado. Se te parece, imos a Asturias, onde se fixo pois, o torneo masculino xunto ao País Vasco e a referida Asturias en categoría infantil e cadete, en este caso masculina. Sí, é importante o tema da competición dos torneos antes de facer o grupo de 12, é onde se definen as 12 plazas de xogadores e de xogadoras que van xogar o Campeonato de España. Que pasa? Que durante o ano pasado foi a primeira vez que viví esta experiencia, entón o teu pensamento cando estás traballando con preseleccións, o primeiro día, a terceira concentración, a cuarta, non ten nada que ver co que ves despois na competición. A competición define todo. Entón, é un momento importante porque por pequenos detalles hai xente que entra, que non contabas, e hai xente que sae, pues que tampouco contabas ao principio. Entón, é unha parte moi importante da preparación dos partidos amistosos. No caso do cadete, bueno, pues en Asturias, que eran cadete masculino, pues entonces teníamos xogadores en Íscar, nunha concentración con a Española, tanto Sergio Otero do Unicaja como Pablo Mera do Real Madrid, como Iker Trillo do Obradoiro, estiveron fora da convocatoria, o cual permite ver máis xente, o cual permite ver máis xente. Entonces, eso é bo porque mudan moitas percepcións que tes no tema de xogadores e xogadoras. No caso de infantil, pues tamén tiñamos a baixa de 3 xogadores de Básquet Coruña, entón tamén nos permite poñer esas dudas a xogar, son poucas, pero sí que tamén depende despois da estrutura de equipo, se queres só 2 manexadores, 3 manexadores, o equipo é grande, pequeno, hai xente que entra de rol porque foi unha cosa especialmente ben, e os partidos, que son 3 partidos, pues definen todo eso. No caso do femenino foi en Euskadi e a dinámica foi a mesma. Neste caso non hai minicopa nestas datas de femenino, entón puderon ir con todo o que querían ver, sirve para eso, independentemente dos resultados, ¿no? Es decir, el cadete masculino ganó 2, perdió 1, el infantil femenino ganó 1, perdió 2, non ten nada que el cadete femenino ganó 3, el infantil femenino ganó 1, perdeu 2, non é importante o tema porque as dudas ten que xogar, non vamos ir con esta dinámica de imos xogar os partidos para gañar, ten que xogar todo o mundo e temos que liberar todo as dúbidas que temos. É unha parte importante, son as xogadoras e xogadores, obviamente, pero hai outra segunda, que son os adestradores. Falamos de seleccións, pero creo que anteriormente hai que facer unha paréntesi para falar de Víctor Pérez. Lo de Víctor foi un espectáculo. Es decir, intenta sempre... En Galicia hai moi bons adestradores. Hai moi bons adestradores de formación, seniors, hai moi bons adestradores. Hai adestradores que non podes contar con eles porque están en élite ou están en ligas FEF e coinciden esas datas con concentracións, con torneos, etc. Hai moita xente en equipos profesionais que gostaríamos de contar con eles porque además de ser bons adestradores de categoría senior son moi bons adestradores de formación. Este foi o caso que ocorreu. Cando en verao chamaba a Víctor, o primeiro que pensaba é que un adestrador que leva 14 anos en ACB, que unha persona con moito respeto por parte de todo o mundo en ACB, porque é un traballo especial o que fai con homes altos, e moita xente do Obradoiro, despois do seu traballo acabou xogando na NBA, e así é un dato, é un adestrador con moita experiencia en formación e en categoría senior, lóxicamente. Entón, a min parecíame, tanto el sol intentar que Víctor aceptara. E non me dixo que non. Gustoulle a idea. Eu penso que o que máis me chamou a atención, por unha parte, foi a súa implicación. Porque calquera pode pensar que un adestrador profesional
adestrando unha categoría de formación, unha cadete masculina, unha comunidade autónoma, pois a súa implicación pois, é un pouco máis... entón, encontramos un Víctor, eu xa coñecía dende hai moitos anos, aínda xogaba, cando cheguei a Santiago, no ano 89, tiñamos amigos comuns e tal. Unha persona normal, que é o mellor piropo que lle podes dicir a alguén que está na élite, non? Normal. Cercana e tal, con os rapaces, cos adestradores. Penso que foi unha grande axuda para os outros dous adestradores, para Samu e para Rubén Vigo, e porque é unha persona que coñecía e expresaba cantidade de detalles en todos os adestramentos, de táctica, de técnica individual, tal. Foi un espectáculo. Eu falei máis con Víctor, falaba de implicación, eu falei máis con Víctor en estes 4 meses que coa miña nai. É un dato empírico, o sea, non estou inventando nada. E logo, por outra parte, a súa implicación, el, cando me chamou para decirme hai esta posibilidade, pois xa estaba pensando, además de todo o que tiña que pensar, que tiña que facer, tamén estaba pensando no equipo. De feito, cando saían, eles saían para un torneo, entón, cando saían para Asturias, preguntoume a que hora pasaban por Bamonde, porque a Santiago non me dei, se podo despedir os rapaces. Bueno. Domingo por tarde. É un detalle que calquera pode parecer sin importancia, pero fala da implicación, da normalidade, de a boa xente que é, non? Eu penso que Brogan ha hecho un fichajazo. Y, bueno, pues le deseo toda la suerte del mundo, lógicamente, un abrazo muy grande y le deseo todas... lo siento por la selección cadete masculina, pero é un profesional e ten que vivir desto e alégrome moito por él. E a nivel de adestradores das dúas seleccións, que vamos a darlle nome, se che parece, da infantil e cadete. De cadete masculina. O femenina. As dúas, imos dar nomes. Categorías de Asturias, bueno, pues con el caso de Víctor, pues hizo cargo Samu Míguez, que estaba de segundo entrenador, pasó a ser el primer entrenador. Las labores de delegado e segundo adestrador as fixo Rubén Vigo, non houve problemas, son dos adestradores con experiencia e formación, non houve problema ningún. En o caso de infantil masculino, con Alberto, o mismo que estábamos falando outra vez, Alberto, Alex Hermelo e máis Pablo, pues bien, están totalmente cubertos, adestradores con experiencia como Alberto, xa en seleccións galegas, en Obradoiro. Logo, por parte femenina, pues o que falábamos, Pati Cabrera, Paula, Blanca, como delegada, e en el caso infantil femenino, Maísa, Javi, que xa estaba o ano pasado, e Nuria, que xa estaba o ano pasado. Estou moi tranquilo co tema dos adestradores. Entón, bo fin de semana con éxito, non? Sí, a verdade é que quitou moitas dudas. Sempre, o ano pasado pasou exactamente cousas que pensabas moi claras, a competición, como digo, pon todo en su lugar, pequenos detalles que non contabas, pois ves o comportamento da xente axuda moito a decidir. Pois, Darío, queremos agradecer a toda a xente que está seguindo este programa. Na provincia de Pontevedra, nas últimas 2 semanas en concreto, está relanzándose o noso básquet. E o resto de Galicia, a Raúl López, por suposto, a Clementín Samson, por suposto tamén, así como a Esther Castedo, Julio Bernárdez, presidente da FEGABA, a todo o roster noso de luxo que fixemos que intentamos facer un programa que chegue a todos os puntos da nosa comunidade, que a actualidade, tanto na da Primeira Federación, ACB, como na Liga Femenina. Darío, que teñas moi boa noite para a semana que ven, voltamos a vernos. Moi bien, falamos.
Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.